as persoas que nos acompañan na inauguración desta xornada teñen que estar ás 10:30 en outra reunión na Coruña, co cal vamos a ser moi breves. Eu, como director do CEIDA, só quero saludarvos e decir que é un placer organizar esta xornada, que desde o CEIDA sempre temos tido unha sensibilidade especial para todo o que as trayectorias científicas dos científicos que forman parte da nosa historia común. De feito, nós estamos nun territorio que reserva da biosfera, Mariñas Coruñesas e Terras do Mandeo. O CEIDA é a sede administrativa da Reserva da Biosfera e temos na nosa programación falar sobre persoas relevantes da Reserva da Biosfera no campo científico, e procuramos elegir mulleres pola súa pola carga simbólica máis que justificada que ten. Organizar isto conxuntamente ter a presencia da Universidade da Coruña, da vicerrectora de estudantes, que ademais pertenece ao mesmo campo que o matemático Rodríguez, é un privilexio. O CEIDA é un proxecto compartido polo Concello de Oleiros, pola Universidade da Coruña e pola Xunta de Galicia. O presidente do CEIDA, de feito, neste momento é o noso reitor, e facelo co Instituto José Cornide de Estudios Coruñeses é un motivo adicional para estar especialmente contentos. Entonces, indo ao grao, temos a presidenta do Instituto José Cornide de Estudios Coruñeses, a directora. A min a veces tamén me chaman presidente do CEIDA, perdón. Hola. Entonces, querida directora, tes a palabra. Pois moitas gracias. Nada, bons días a todas e a todos. Un placer a colaboración do Instituto Cornide, porque ademais teño a satisfacción e o placer de que casi toda a sección de ciencias do Cornide está aquí presente. Eu decía que xa podedes facer despois unha reunión, unha sección, non? Entón é realmente un placer colaborar. Sei que con Xosé Antón Fraga Contino non é a primeira vez que o Cornide colabora co CEIDA e con vos, e que esa sección de ciencias está moi ben representada, non? A mí, cando me invitaron a participar, o Cornide colaborará basicamente coa publicación das ponencias que se fan aquí agora. Pensei, perfecto, quedo ali, me entero, eu son de historia, non son de matemáticas, pero estas cousas, sobre todo das medicións dos meridianos, sempre, viña ahora falando con Ana no camiño, sempre me interesaron moitísimo. Eu traballei moitos anos en Ferrol e ali estaba Jorge Juan medindo outro meridiano en América do Sur, non? Entón me parece increíble con eses medios que tiña esta xente poder chegar primeiro a plantearse ese tema, logo a medilo, non? Entón, pero non me podo quedar, teño outro acto ahora no MUCIT e nada, simplemente felicitar aos organizadores, que saia todo estupendamente e que esas ponencias que logo publicará o Cornide pois sirvan para difundir este personaxe que, como escribía Tino en un artigo estes días no periódico, tan descoñecido era que ata se confundía a escultura dele, non? É verdade que cos apelidos non axudaban moito, pero bueno, confundilo, claro, José Rodríguez González é un pouco confuso, non? Entón, nada, os meus parabéns a toda esta organización, que sexa moi proveitosa, e me tenes que disculpar porque teño que marchar. Sinto moito. Vale, gracias. Moitas gracias. Bueno, vicerreitora. Bueno, pois moitas gracias. A verdade, para min, un placer estar aquí. Realmente eu veño en representación de Ricardo Cao, que é o actual reitor, e como me presentaban, pois pertenzo ao mesmo ramo de Xosé Rodríguez, pero para min foi a verdade o que é unha sorpresa. Como viña aquí, pois un sempre trata de informarse, de ver o que hai, de descubrir cousas que a verdade para min eran descoñecidas, como estaban a comentar agora, a mención do meridiano, o sistema métrico decimal, a teoría da forma da Terra. Pois eu non era consciente de que era unha persoa de tanta influencia no mundo das matemáticas, a pesar de vir eu tamén dese mesmo mundo. Así que xa non vou ver igual cando pase por la LIN ese kilómetro cero,
Eu creo que este tipo de difusión que se lle está a dar a calquera homenaxe como este é moi importante, porque igual que a min, que ainda sendo do ramo, non coñecía isto, pois seguro que moitos de vos pois estades mergullándovos neste persoaxe que ás veces a historia pois maltrata pois pola localización, polo momento histórico, porque nese momento pois había outros contemporáneos que estaban máis preto da difusión e, sin embargo, homenaxes como este pois recoñecen, van sacando a luz a xente moi importante que temos nas nosas terras. Así que moitas gracias por este tipo de acto divulgativo, animarvos a que sigades así e parabéns pola organización, porque para mí tamén é moi grato estar aquí, ademais, neste entorno tan fabuloso. Así que nada, parabéns e gracias aos participantes. Ben, pois imos vos deixar sin máis, xa que Tino faga de mestre de ceremonias. Deixaremos o espazo xa para empezar as sesións desta xornada, que foi el que nos propuxo organizala e que encadra perfectamente dentro do que o marco dos compromisos que o CEIDA ten como institución o servicio do coñecemento e da preocupación por todo o que teña que ver con saber como é o noso planeta e particularmente cales son os seus problemas e a fase crítica na que se encontra. Boa parte de vos xa o coñecedes, pero para que non o saibades, Tino, a parte de especialista en Historia da Ciencia, membro da Real Academia Galega da Lingua, membro do Consello da Cultura Galega, foi director dos Museos Científicos Coruñeses e do Instituto José Cornide de Estudios Coruñeses. El vai ser o anfitrión e desde o CEIDA estamos encantados de que esteades aquí e que sexa unha xornada que realmente sexa proveitosa. O sea que, Tino, quedan as túas mãos. Vale. Bos días, non? Gracias por asistir a esta xornada. Como dixo Carlos, a principios de ano, a Ana Carrillo e a min se nos ocurriu que podía ser interesante, xa que estábamos nun aniversario dos 200 anos da morte de José Rodríguez, pois celebralo, non? Non temos, o sea, hai figuras da ciencia en Galicia, pero non todas teñen o nivel que acadou José Rodríguez. E, por tanto, nos parecía que era necesario facer ese recoñecemento. Naquele momento, ainda nin siquiera a Academia de Ciencias o elixira como a científico do ano. Foi previo. Falamos con a Universidade de Coruña, que acolleu moi ben a iniciativa, o Instituto Cornide, o mismo, e despois acudimos ao CEIDA. E o CEIDA, bueno, pois Carlos Vales, o director, non tuvo un momento de dúbida en decir que, claro, este centro, ainda que está moi relacionado ca difusión ambiental, ca divulgación ambiental, tamén é un centro de extensión universitaria. Entón, gracias a él, e, por suposto, o equipo do CEIDA, que permite que isto se leve a cabo, organizamos estas xornadas. Imos ter 4 intervencións, despois das dúas primeiras un pequeno momento de breaking para tomar un café. A ver como andamos de tempo. A miña idea, me parece que o máis correcto sería que despois das dúas primeiras intervencións, se é necesario facer algunha aclaración, se fai. Se non, procuraremos ter minutos ao final para falar de todas. Vale? Depende como vayamos. Seguro que temos problemas de tempo, porque sempre nos estendemos máis do debido. Bueno, vou entonces a comezar, non? A falar na miña intervención. Tócame ser o primeiro. Realmente, cal é o meu papel aquí? O meu papel aquí sería presentarlos a Rodríguez. En fin, algún xa o coñecedes algo, pero presentarlo, o sea, poñer en escena, colocarlo aquí, para que logo Carolina, Ana e Gonzalo traten aspectos concretos del, vale? Meu título da miña intervención, síntese biográfica, relacións do matemático Rodríguez. E para presentalo, o primeiro que vou facer é situalo. Como escribí outro día nun artigo, José Rodríguez é o primeiro de 7 irmáns dunha familia da Brega, de a parroquia de Bermés, da Lin, comarca do Deza, que nace en 1770. Son 7 irmáns e non é das familias pobres da parroquia, son unha familia normal, pero teñen de pagarlle renda a Condesa de Lemos, que reside en Madrid, porque é un señorío
que está Bermés pertenece a él, o señorío é unha institución do antigo réxime, porque se hacía un aspecto económico, pero tamén xurídico. Ten que pagar rendas á coroa, provinciais e pa coroa, e logo, sobre todo, a Iglesia. Olaca, diezmo, primicia, voto de Santiago, porque os coengos de Santiago tamén había que mantelos, e, ademais, renda polo muriño que tiña a familia ao convento de San Martín. E, por último, cando morría alguén, a Lutuosa, que tamén se pagaba. Os datos que teño, a mí me sorprenden, pero son os datos que teño, son que 270 veciños mantiñan a 6 pregos en Bermés. Me parece un dato impresionante, ¿no? Estaban moi atendidos espiritualmente. Pero xa máis en serio, o que estamos vendo é unha comunidade agrícola, agraria, do rural, que basicamente o que fai é traballar para subsistir e pagar rendas á condesa, non? A Iglesia e todo isto. En ese contexto, o futuro dun rapaz como Xosé, durante moito tempo, pero non hasta hai moito, ata épocas moi recientes, desas características, sería, bueno, pues volver a seguir a ser un membro desa familia labrega, non? Continuar reproducindo e manter un pouco esa serie de institucións. Claro, estamos no antigo réxime, é un sistema social e económico diferente que políticamente significa absolutismo. E absolutismo é que só hai unha persona que detenta o poder, que é o rei, a coroa. Delega, pero ese é o sistema no que ele nace. Entón, o lógico, como digo, é que o futuro do rapaz fora continuar. Que é o que o podía salvar? Pois o que salvou a Rodríguez, bueno, salvou entre comillas, estou falando, poder ter unhas especiales cualidades intelectuais que fixeran que poder optar a facerse crego. Esa era a saída. Se logo, ademais, a persona valía moito, igual podía escalar na carreira eclesiástica. Pero de entrada, ser un dos 6 cregos da parroquia te daba outro estatus. Efectivamente, aí a familia fai unha aposta, vai ao seminario de Monforte, con 10 anos, ali sempre destaca, é unha persona que en todos os ámbitos sempre é coñecido como un singular estudiante, e logo xa se traslada a Santiago. Non podo entrar en moitos detalles, non? Teño que simplificar moito a explicación. Fai o bachillerato en filosofía, despois o bachillerato en teoloxía, iba para crego, pero el decide que o que lle interesa son as ciencias e nomeadamente as matemáticas, e xa o deixa. Empeza a docencia como profesor de matemáticas na universidade e en 1800 acaba a cátedra. É nomeado en 1801. Este é a entrada ao Colexio de Fonseca e aquí está o inicio do expediente para optar a cátedra, non? En que contexto ocurre todo isto? Sempre se fala de que era unha época de grandes cambios, pero a verdade é que ele sí que viviu unha época de moitas transformacións. Fixados, nace en 1770, e aí o que vai acontecer é un feito que ainda ten trascendencia, senón que é a Revolución Francesa, con todo o impacto que ten a nivel político, cultural, as guerras napoleónicas, e logo o proceso de restauración, de que o absolutismo se resista a morrer. Entón, todo este proceso. E ele está aí metido no centro de eso. De maneira paralela, o que ocurre é que as ciencias dan un salto espectacular. As ciencias en xeral. Os cambios son múltiples e o avance é moi notable. De tal maneira que, como dice él no artigo de 1812, al comienzo de la Revolución Francesa, los sabios aprovecharon el impulso general dado el conocimiento por todo lo que era novedades y cambios. Este texto igual nos le gustó moito aos ingleses porque está publicado originalmente en inglés e, claro, era resaltar a Revolución Francesa como impulso á ciencia. Foi un momento especial. Eu agora vou simplificar as contribucións que me parece que fan de Rodríguez unha figura especial na historia das ciencias en Galicia, creo que tamén en España e con prosperidade. Pero primeiro vos quero facer un breve comentario, e é que para poder valorar a súa figura é necesario compararlo cos colegas da época. Senón non temos perspectiva. En fin, moitas das cosas que despois vou expoñer son habituales en un investigador, en un profesor de universidade. Pero estamos falando de principios do século XIX. Os seus colegas, a maioría, as excepcións, eran xente que non investigaban nada, non publicaban ningún elemento original, eran xente que se educaban na mesma universidade, nesas universidades acababan xubilando, o seu ensino era bastante anacrónico,
moi condicionado por elementos ideolóxicos relacionados ca religión. Esta xente nunca viaxaba ao estranxeiro ni tiña contacto cas novedades. Ese era o perfil dun colega de Rodríguez e iso que permite precisamente destacar a súa figura, non? Porque senón non entenderíamos por que decimos certas cousas. Bien, o primeiro punto que destaca nel é esa extraordinaria formación e coñecimento de salientables institucións científicas. El, o primeiro que fai en 1803 é trasladarse, consigue unha bolsa para ir a París. Claro, París hoxe é importante, pero cando el vai, en 1803, é a capital científica do mundo, non hai dúbida. Ali está o mellor fino. Hai outros sitios importantes, pero París é a referencia. E el acude ao Collège de France, ali recibe clases e tamén ao Bureau de Longitudes. El Collège tiña outra vida previa, pero o Bureau se creara en 1795, é a típica institución creada pola Revolución, non? Con as principales figuras. E ele ali acude a clases ao observatorio e entra en contacto con xente moi relevante. En 1809 ata 1812, con intervalos, non é unha estadía continua, acude a Londres. Entre outras cosas porque está a guerra con Francia. É dicir, Francia pasa a ser un país enemigo. Parece ser que asiste ao servicio cartográfico inglés, que levaba este nome, Ordnance Survey, que estaba ubicado daquela, non me equivoquei, na Torre de Londres. Cuidado, despois se localizou en San Phantom, no sur, pero en aquel momento estaba na Torre de Londres. E, a súa vez, toma contacto ca Royal Society, donde acabaría publicando na súa revista un artigo moi importante, non? En 1814, bueno, en 1812 ten que volver a Santiago. Digo, ten que volver porque le dicen, te quitamos a cátedra. E así, o sea, non ten máis solución. Claro, era un pouco unha cousa, unha estadilla de uns anos, pero que ele levaba todo o tempo fora e quería seguir. Entón dicen, tes que volver, e volve. É un momento moi especial en Santiago, en Galicia, porque en 1812-14 é cando a Constitución de Cádiz e a esperanza de que cando volva Fernando VII desexado, pois aquí tenemos un régimen constitucional e todo eso. Moita actividade política, Rodríguez conecta co Club da Esperanza de Coruña, Club Liberal, potente, etc. Pero enseguida quere marchar. E no 14 vai para a Escola de Minas de Fraga. Este é un escudo que lembra a súa Constitución en 1731. Non falamos de calquera institución, é o principal centro mundial en este tipo de materia. Vale? Claro, como moitas outras cosas, hai preguntas que é difícil responder, porque a información é fragmentaria, é parcial. Como é posible que un home con formación en matemática e astronomía decida iniciarse na mineraloxía? Boa pregunta. E además sin saber alemán. Obviamente, había razóns que non sabemos que tiñan que ver para tomar esa decisión. Por exemplo, en 1815, un amigo íntimo del está actuando como secretario político del levantamento de Poitiers, levantamento derrotado. En todo caso, el vai aí, entra en contacto con esta institución e despois se vai a Göttingen, non? É outro centro moi importante de Alemania. Por lo tanto, temos París, Londres, Freiburg, Göttingen, vuelve a París en 1817-18 e despois sabemos que está en Roma por unha carta. En un momento determinado, estando en París, le conceden unha estadía de 6 meses para ver instalaciones relacionadas coa mineraloxía en Francia e en países próximos. Pero, de repente, escribe a un amigo de Santiago, estoy aquí en Roma completando mi instrucción. Hola. Completando así, non parou aí, cando logo volve para España, para Madrid, ainda en 1822, aproveitando as vacacións de verão, se vai tamén a varios países europeos, non? Fixadevos, realmente, en Santiago, como catedrático, impartiu 4 cursos de docencia e estuvo do orden de 13 anos en estadía. Isto realmente non é, o sea, un proceso, primeiro, de formación extraordinario, que ainda máis, pero, por outra banda, susire preguntas, non? Aí hai unha disposición, unha vocación viaxeira, eso, que levanta interrogantes, non? Sobre eso. Segunda elemento destacado, proxectos relevantes nos que participou e valiosa produción. Isto é fundamental.
Este é o salto, digamos, ao estrellato de Rodríguez. En 1806 é seleccionado el e José Chais como os dous participantes españois neste proxecto de medición do meridiano. É un proxecto tamén un revolucionario francés que trata de establecer a medida do metro, non? E que ademais tamén traballa sobre a forma da Terra. Non me vou estender, sobre estes temas falará despois Ana, non? Pero ele entra aí, entra nun proxecto de absoluta vanguardia e de primeiro nivel mundial. O cual xa, claro, como digo, o coloca nun escenario maravilloso. Porque elixen a Rodríguez, o de Chais é lógico, participar xa antes, unha figura moi coñecida. Rodríguez, bueno, é evidente que quen ten a iniciativa deste proxecto é o Buró das Longitudes, onde ele se formara, en París, quen é o que dirixe o proxecto é Biot, que traballaba ali, e por último, quen dá máis, o Secretaría de Estado, equivalente ao Ministerio, que decide eso, está dirixida por unha persona próxima a Rodríguez, como logo explicaré. Entón, todo axuda, non? Todo contribuye. Cando remata eso, en plena Guerra Francesa, Chais morre, e ele é o que elabora a memoria, esta memoria. A exposición de todas as observaciones, cálculos e resultados de semellantes, así es como lo escribe, operaciones cuyo objeto era determinar con la mayor precisión la figura y tamaño de la Tierra, eso es lo que se llama geodesia, ¿vale? Problema el más interesante para la geografía y marina de todas las naciones. Presenta a memoria a Junta Suprema, porque España está en guerra, está la Junta Suprema y tal. Isto, claro, é a memoria de todo o que fixo durante ano 1803-1806, non? Non, perdón, 1806-1808, é cando está traballando. Pero a propia Xunta Suprema lle encarga que faga o mapa exacto de España e dun novo sistema uniforme invariable de pesas e medidas a establecer en todo o territorio. Como vedes, está o tema do meridiano, o tema das dimensións da Terra, pero tamén está o asunto da pesas e medidas, non? Un sistema de pesas e medidas. Claro que a Xunta Suprema Española lle encargue isto é porque considera que é o especialista máis destacado que ten a man nese momento. Estes dos documentos no seu momento se coñeceron, de feito se falou deles, Domingo Fontán fala deles. Os tuvo. Non se publicaron, lamentablemente. Hoxe en día, un deles está extraviado. Quizás o máis importante, o primeiro. Porque o segundo, ao fin e ao cabo, é un proxecto para facer un traballo. Pero o anterior son os datos obtidos e como se realizou a medición no meridiano, de Barcelona ata Mallorca. Están extraviados, unha mágoa, non? Como outras cousas, outros documentos relacionados con Rodríguez. Publicacións. Sempre se destaca esta, que ata hai poucos anos era coñecida, na revista da Royal Society, Philosophical Translations, trata este tema. Básicamente o que fai é sobre unhas medicións realizadas polo que foi director do Servicio Cartográfico Inglés, William Wood, realizar un análise e considerar os erros que ali observa. Foi un tema moi importante, ca súa polémica, e Ana me parece que vai a tratar esta cuestión. Entón, me limito a deixarlo así enunciado. Esta outra publicación en alemán, nunha revista que manexaba Gauss, que debía ter algo de interés por este tema, bueno, que tiña interés polo tema e que estaba conectado, fala sobre as proporcións do esferoide terrestre. E aquí Rodríguez o que fai, máis que un artigo de investigación, é un artigo de revisión de coñecementos sobre como estaba o coñecemento en tanto a forma da Terra, as investigacións. Por último, en 1822, cando xa está en España, realiza este en francés sobre a composición xeolóxica de Sierra Nevada. A publica nos Anales de Física e Química de París, que ni máis ni menos que unha revista fundada por Antoine Lavoisier, non? Moi importante. Terceiro elemento que fan de un científico moi destacado, os postos académicos e a dirección dunha selección. Postos académicos, por suposto, a Cátedra de Matemáticas da Universidade de Santiago, pero logo foi profesor de Astronomía no Museo de Ciencias Naturales de Madrid, en 1819, o museo quedara desfeito a raíz da invasión francesa,
E entón, en 1814, se crea a partir do Real Gabinete Xardín Botánico, Laboratorio de Mineraloxía e de Química, me parece, non? Eso se establece. Entón, e logo se incorpora un ano despois o observatorio e ele lo nomean profesor de astronomía dese museo. Posteriormente accede á dirección do observatorio e en 1822 é membro da Academia Nacional. Manuel José Quintana, que volveremos a falar del, decide agrupar todas as reales academias que había, Academia da Lengua, da Historia, de todo tipo, en unha única academia, que se chama Academia Nacional. Foi moi efímero, porque despois acabou este proceso e nada máis. E na sección de Ciencias Físico-Matemáticas, entre 16 membros, escollen a Rodrigo. Estes son os cargos que ocupa. Despois, aparte desto que foi efectivo, que se cumpliu, tuvo propostas. Por exemplo, se coñece a proposta argentina en 1817. Argentina é un país que acaba de acabar a independencia e que dice que vai ali a desenvolver a actividade científica. E logo está a curiosa oferta de que vaya a dirixir os trabajos geodésicos de la Rusia. É unha oferta un pouco rara porque realmente, en algún momento se hizo, le ofrecieron la dirección del Observatorio de San Petersburgo. Non había observatorio de San Petersburgo naquele tempo. Entón, e a fonte desta información é nun escrito de la Junta de Protección del Museo que dice, oiga, este señor le ofrecen isto en Rusia, tenemos ya que traerlo para aquí porque se nos va a ir. O sea, que ni siquiera temos unha fonte directa. En todo caso, esta figura dentro do que son as súas biografías como unha posibilidade. E tamén engado mestre dunha xeración de científicos. Isto é moi importante. Un científico, como sabedes, pode ser unha persona con unha grande capacidade de publicación, de investigación, pero eu entendo, como historiador, que se aparte deso é quen de crear escola, equipo e xerar continuidade, ese é un plus. E iso é algo que habría que pedir ao científico, non? Porque, ao fin e ao cabo, o seu labor, por moi estimable que sexa, desaparece. E el, dentro das súas condicións, fixádevos, os poucos cursos que estuvo en Compostela, fixádevos que daquela os alumnos que tiñan o mellor na cátedra de matemáticas eran 5, porque hai que poñer números, e fixádevos que el e a maioría dos próximos eran liberais e, por lo tanto, sufrían procesos represivos, o sea, as condicións eran moi estan. Ainda así, tuvo algúns discípulos. Iso é moi importante. O principal, o Nico Fontán, pero tamén outros, non? Podemos falar de Ramón de la Sagra, Casiano de Prado, ou outros que tamén andaron por aí. Non se pode falar de Rodríguez sin non temos en conta a súa dimensión política. E cando falo de política, falo no sentido pleno, non no sentido de partidos políticos solo, sino de posicións e intervencións en asuntos públicos. Algo que estaba por fora do que era o seu traballo persoal, profesional, non? O cual afecta as súas posicións sobre política científica e a política parlamentaria como diputado. Necesito aquí parar un instante para que se entenda isto, senón non nos situamos. Cal era o modelo científico vixente na súa época? Fixadvos, temos por unha universidade, era unha universidade do antigo réxime, anacrónica, as ciencias en unha posición marginal, e moitas delas non estaban incorporadas á universidade, pero ni siquiera se les consideraba pertinente esa introducción. Decían que la química, todo eso non formaba parte do que debía saber un estudiante universitario. Básicamente, tiñan que formarse para ser abogado, teólogo ou medicina. Era como... Pero claro, podemos decir, e esa universidade anacrónica como persistía? Porque funcionaba para o sistema. É dicir, era útil para reproducir as élites e ter o control ideolóxico para aquel sistema. Entón, por eso permanecía. Pero claro, que ocurre? A sociedade estaba demandando cousas. Por exemplo, os exércitos. Un exército moderno necesita artilleros que sepan de matemáticas. Necesita mariños que sepan de matemáticas. Non? E logo, despois, a química. Pois, como explicaba Luis Prus, pois, para tintes, blanqueos, para fertilizantes, para facer cantidad de produtos, a química e para a propia agricultura. Entón, que ocurre? Na medida en que non se atendía por parte do sistema universitario vixente eso,
O que se foron desenvolvendo de forma sucesiva foron estas institucións de ciencias útiles, frente a las ciencias intelectuales, que eran as academias de guardia marinas, para formar mariños con formación científica, colexio de artillería, colexio de farmacia, colexios de cirurxía, laboratorio de química e logo Escola de Química de Madrid, Museo de Ciencias Naturales, sociedades económicas, que despois derivaron en unha entidade de outro tipo, pero inicialmente tamén tiñan que ver con todo isto, e, por exemplo, a Academia de Ciencias de Barcelona. Son institucións que iban atendendo esas necesidades. Este era o modelo vixente do momento, non? Entón, o primeiro punto de partida é que Rodríguez, formado e que integrado nesa universidade, é que critica o sistema universitario do seu tempo, lóxicamente. De feito, fala en escritos privados de Mezquina Universidade e que está formando estudiantes del Pío Pío, que non sabe. Pero un escrito que envía ao claustro, nada máis chegar a París, a primeira viaxe, colle e se manda un escrito ao claustro de Santiago que dicía: todos los descubrimientos y adelantamientos que se hacen diariamente en las ciencias tengan alguna parte, grande o pequeña, las universidades de Pavía, Milán, Bolonia, Leipzig, pues escribía así, y las más que hay en la Europa. Solo las de España están mudas y aún se duda si existen entre nosotros esos cuerpos literarios. Está dicindo, non hai xente que produzca nada. Ten outras formas de decirlo, esta é unha expresión que utiliza. En todo caso, a súa crítica é rotunda en canto ao modelo universitario. Ese é o seu punto de partida. E entón, que fai con respecto a ese modelo e a esa crítica? Por unha parte, apoia as institucións de ciencias útiles. E pola outra, pretende modernizar a súa bella universidade de Santiago, na medida posible, e colabora na creación dun novo sistema universitario. Esas son as súas líneas de actuación. Vale? No caso de Colexio de Farmacia de Santiago, é creado en 1815, a persona que leva aí a dirección, ademais é amigo persoal dele, Julián Suárez Freire, pero aí actúa Rodríguez apoyando eso, porque a dirección corresponde a un amigo, pero tamén porque ele está totalmente identificado con esa proposta, non? Ten moitos escritos onde explica, vamos a ver, un centro onde se forma xente, onde aprende a ciencia, onde incluso os boticarios saiban utilizar todo eso para axudar á saúde da xente. Este é o principal personaxe dali, Julián Suárez Freire. Este é o seu título de doutor e este é o edificio que era unha metáfora dun gran valor simbólico. Este era o edificio en Santiago que está na Praza de Galicia, non? Na esquina, onde agora hai un hotel, que era o edificio da Inquisición. Ese edificio ainda foi usado por Casiano de Prado naqueles anos. E entonces transforman este edificio, consiguen que sexa o Colexio de Farmacia de Santiago, mentras vive. E aí é onde ele se volca, e é decisivo. Nos escritos que conservamos de Rodríguez é decisivo o seu apoio en Madrid para que consigan o edificio, para que teñan recursos, está continuamente volcado con todo eso. Tamén contribuye, por outra banda, como digo, o seu objetivo é apoiar as institucións de ciencias útiles, o Colexio de Farmacia, e logo el mismo se integra noutra institución así, que é o Museo de Ciencias Naturales de Madrid. Pero non deixa de atender en a medida posible a modificar ou modernizar o caduco sistema universitario. En 1816, na Universidade de Santiago, se dá a circunstancia de que o discípulo seu, Domingo Fontán, e outros son encargados polo claustro de que, bueno, hai que conseguir instrumentos para a física. Fixadevos, a física estaba como materia, física experimental, desde os anos 70. Levaba 50 anos, pero non tiñan instrumentos. É dicir, era a reforma ilustrada, era incorporar alguna modificación, pero non implementar os medios. O cual era como se non estivera absolutamente paralizado. Entón, gracias a estes que están ali, consiguen uns certos medios, un orzamento, para adquirir instrumentos. E Fontán dice, temos o noso Rodríguez en París, hai que aproveitar a circunstancia e lle mandamos a él para que se encargue. E, efectivamente, él se encarga, pero non só se encarga de adquirir sin máis, sino que mismo fala con os instructores, sigue o proceso, el di se queixa, bueno, se queixa, constata que dá moito traballo e está ali en París encargándose disso.
Isto, por exemplo, é exactamente o exemplar de metro que envían desde París. Publicarei pronto sobre isto. É o primeiro metro probablemente que chega a Galicia, físicamente. Isto nos chega de París por ele. Bueno, por suposto non cos seus cartos, pero cos seu esforzo como delegado ali. Fai como 2 envíos. Ele está moi encima desto, ten axuda no goberno de Madrid, cos seus contactos, porque ten problemas con Facenda. E non só interven nesto, é que logo despois, cando é diputado nas Cortes, tamén fala deste tema. E dice, deberíamos de eliminar os gravámenes que cubren a estes instrumentos que venen de fora. Primeiro, para facilitar a súa compra, e segundo, para que os fabricantes españoles os podan imitar e que se produzcan aquí dentro, ¿no? E, como decía antes, apoia o novo sistema universitario. Manuel José Quintana foi o principal protagonista liberal na proposta dun novo sistema. Fracasado o modelo ilustrado, os liberales dicen temos que facer unha universidade distinta. E esa universidade, parte do Plan Quintana, elabora un informe en 1813, en 1814 volve Fernando VII Monteseao, se carga todo, e no trienio liberal en 1820 se retoma. Básicamente, que significa? Incorporar ciencias nas universidades, xardín botánico, gabinetes, materias científicas, reducir a inspiración en Francia, como sempre, para os españoles liberais. Pero, como sempre, os españoles liberais fan unha versión descafeinada do que fixeron os franceses. É dicir, por exemplo, en Francia, na Revolución, desaparecen as universidades. Eran do antigo régimen. E a partir das escolas politécnicas e outras institucións, logo resurden as universidades. Aquí non chegan a eso. Buscan unha solución intermedia, pero reducen o número de universidades a 9 más Canarias, non? E, sobre todo, o que pretenden é crear a Universidade Central. Alguna xente dice, unha Universidade Central en Madrid, centralismo. Por suposto que é un tema de centralismo, pero non só. A Universidade Central de Madrid estaba pensada por os liberais, co objetivo de que, ademais de dar títulos aos estudantes, servira para formar profesores instruídos nas novedades, e, como dice Rodríguez, que logo que se cree esa luz se difunda por todo o territorio. Ele era consciente do déficit do profesorado das universidades españolas e querían que ese fora o foco donde se formaran profesores para que se difundira. Rodríguez, na súa participación parlamentaria, o Senado actual é o local onde estaban as Cortes do trienio liberal, falou do tema dos instrumentos, como antes dixen, tamén a favor da Universidade Central, e, por certo, se empezou a discutir o tema das provincias e pensaba que Galicia debía ter 5. Ele era moi compostelar, Santiago debía ter provincia, pero logo na zona sur, en vez de Pontevedra, decía que Vigo era a capital. O sea, Lugo, Ourense, Coruña, Santiago e Vigo. Ben, isto que acabo de decir é como moi resumido, non? A biografía de Rodríguez é moi densa e tanto máis sabes dele, máis interrogantes se te abren, non? Como decía, máis preguntas te plantexas. Lógicamente estamos facendo isto porque o recoñecemos con un mérito enorme, pero tamén hai aspectos menos claros na súa biografía e o historiador, sexa da ciencia ou que sexa, o que non pode facer é publicidade, temos que ver tamén esos outros aspectos, non? Porque estamos falando de facer un análisis riguroso, non? E aquí entro no último apartado, que é o das súas relacións. Por que falo das relacións? Sempre son importantes en calquera personas as relacións que mantén a súa vida. Pero nun rapaz que viña dunha parroquia de Bermés, como antes contei, aínda máis naqueles tempos, non? Tiña máis trascendencia. E, de feito, cando unha analiza a biografía de Rodríguez se encontra con dous elementos que están converxendo. Sempre está a enorme capacidade do rapaz e logo do home, e as axudas exteriores que recibe. É dicir, os dous conversen. Probablemente unha cousa sin a outra non funcionaría. Amizades fraternais, estes tres: Pedro Sánchez Boado, Joaquín Fondevila e Julián Suárez Freire. Son amigos desde a mocedade, Suárez Freire é maior que eles, e teñen o mesmo perfil ideolóxico. Son liberais, por lo tanto, antisistema naquele momento, non? E están totalmente implicados. Se están axudando toda a vida, continuamente. Lamentablemente, só temos parte da correspondencia con Suárez Freire. Protectores, isto é básico para entender a Rodríguez. En primer lugar, Pedro Antonio Sánchez Bamonde,
Cando el chega a Santiago ten a fortuna de que se está montando a sociedade económica do país e un deles é Sánchez Bamonde, operador da Biblioteca do Consulado da Coruña, que é un coengo ilustrado, moi activo, que o axuda moito e que é pariente de dos seus amigos, de Pedro Sánchez e de Joaquín Fondevila. Pero despois entra en esfera os Taboada. Isto o van a acompañar toda a súa vida e é unha protección definitiva. Os Taboada están, por unha banda, Benito Gil Taboada e Lemos, Sexto Conde, que está na fundación da Sociedade Económica Amigos do País de Santiago, pero este ten irmáns, Francisco e María Antonia. Os Taboada son unha familia tamén do Deza, son paisanos dele, e que o están protexendo continuamente. Os fillos de Benito son estes, o que máis trato ten é con Felipe Gil Taboada, porque é da súa idade. Fixadevos cando están en 1820 en Madrid e se está proclamando el cambio, se acaba de xurar Fernando VII a Constitución, non? Entón escribe a Julián Suárez Freire. Joaquín, que é Joaquín Fondevila, loco de contento, no he visto hoy, y si la fiesta, la lápida en la plaza, ahora traduzco esto, en la lápida mayor plaza de la Constitución, el conde, después de comer, juntos salimos a ver la chusma. Es decir, ¿qué está diciendo? Están contentísimos, la lápida que ponían en la plaza mayor de Madrid, la quitaran, pusieran la lápida de la Constitución, pasara a llamarse la plaza de la Constitución. El conde es Felipe Gil de Taboada. Fueron a comer y ahora están viendo la chusma. La palabra chusma también tiene su interés. Es evidentemente una posición elitista, ¿no? Luego hablaremos de eso. Pero es que, como digo, no solo era Felipe. Jacoba también tuvo relación con ella, José, VIII Conde y con Vicente. Y luego están os Roldán. Esta é unha primicia, para que vexades que me entreguei a fondo nesta introducción. É unha primicia, porque cando se fala da oposición de Rodríguez, sempre se fala que o tribunal estaba formado, sabedes que foi moi especial, eu falaba hai uns meses con Ana e dixen, isto é a oposición de Rodríguez, curioso, porque o tribunal que escollen está formado por militares, non por profesores universitarios. Era regular, sí, pero, bueno, hai parte do claustro que protesta. Entón, deciden pedirle a Mariña que non é un tribunal. Ten a súa lógica, porque entre os mariños estaban xente moi preparada en matemáticas. Entón, deciden que sea Francisco Roldán, Francisco Llegra, que era profesor de matemáticas no Consulado da Coruña, Roldán era enxeñero hidráulico e, por último, o terceiro, José Alonso López, profesor de matemáticas e guardiamarinos de Ferrol. Claro, son militares, entón a xerarquía importa, o que de maior posición, de maior relación é o primeiro, Francisco Roldán. Pero claro, os biógrafos cando falan del, falan de Francisco Roldán, pero é que Francisco Roldán realmente se chama Francisco Roldán Gil Taboada. É sobriño de Benito, anterior. Estamos dicindo, en a oposición de Gana de Cátedra, está de presidente da oposición un sobriño do seu principal protector. E está en Madrid como o principal responsable da Mariña Española este señor, un irmán do seu principal protector. Quere isto decir que a cátedra de que sacou en 1800 foi algo irregular? Non. É constatado que era a persona que máis valía e o demostrou, pero tampouco podemos tapar certas circunstancias que, por lo menos, non te confirman que houbera nada raro, pero en todo caso indican que tiña un respaldo alrededor. E hai que decirlo, claro. Xa digo, penso publicar algo sobre isto pronto. Esta familia, Roldán, que eran de Betanzos, tamén tuveron outros fillos, e unha filla dun Roldán se acabou casando con Pedro Agar Bustillo, regente na Guerra da Independencia, un coruñés regente da Guerra da Independencia. Familias moi poderosas, que sempre tiñan poder en algún lugar, moitísima influencia. Vale, o condado de Taboada acabou pasando a Roldán, por certo. Relacións científicas, bueno, ao longo da súa vida, efectivamente, por exemplo, en Francia, con figuras moi importantes. Pero aquí simplemente fago unha lista e destaco a Jean-Baptiste Biot e a Aragón. Aragón é unha figura excepcional. Aragón, en 1848, é presidente do goberno francés despois da Revolución de 1848. Pero o Pope, o que manda na ciencia francesa é
Pierre-Simon Laplace. Unha figura que además incombustible, é como Talleyrand a nivel político. Pasa a Revolución, pasa Napoleón, pasan os absolutistas e ele sempre está aí flotando na posición básica. Ele é quen incorpora que dirixe todo o conxunto da ciencia francesa. En Inglaterra, o presidente da Royal Society era Joseph Banks, pero o intermediario de Rodríguez era este señor, un mariño español con un currículo científico moi importante, moi destacado, e tamén con unha biografía moi peculiar. Tamén coñeceu a Graham Werner en Freiberg. Paul Tittel era un grego húngaro, o quen estuvo en Gotinga, gracias a eso temos datos da súa estadía en Gotinga, publicou Iván Rodríguez sobre isto, e o matemático Gauss, vale? Unha figura enorme das matemáticas. Por suposto, o seu principal discípulo é Domingo Fontán, e non me podo evitar poñer aquí a foto no Pazo de Loriga, aí en Sigras, non? Donde empezou as medicións da carta xeométrica de Galicia. Relacións políticas institucionais. Vamos a ver, Rodríguez está situado no liberalismo conservador. Os liberais conservadores foron moi hábiles utilizando calificativos, entón se chamaban moderados e chamaban exaltados os progresistas. Xa é unha maneira hábil de localizar. Que gobernou no trienio liberal. Cal era a clave? Moi sintéticamente. A mesma clave que levamos os 100 anos. Temos a soberanía popular. O mismo que temos hoxe, de maneira distinta. E pasamos de que o rei era depositario de toda a soberanía a que era o povo. Pero iso tiña un problema. As cortes do trienio eran o único que existía, a elección directa. E se sabe que o povo a veces pode ser distorsionado e todo eso. Entón, había que poner control. Entón, o liberalismo conservador estaba obsesionado, primero, eliminaron as sociedades patrióticas, que eran demasiado dinámicas e con demasiado contido popular, e en segundo lugar o que estaban era buscando establecer unha segunda cámara, un senado, que evitara e controlar o papel do senado en todos os lugares, non? De control da cámara de elección popular. El, por unha banda, tiña unha posición privilexiada co grupo liberal gobernante, pero tamén mantivo relacións con outra xente. Estes son textos de él. Estaba moi contento cando chega o trienio popular, o liberal. Todas as provincias da península han sido acordes en establecer y curar el gobierno constitucional y solo los clérigos hicieron oposición como si el evangelio del cual se dicen ministros y secuaces fuesen el protector de un gobierno arbitrario y déspota. Las juntas compuestas, así aquí manda que vayan al apóstol Santiago. A esta tiene mucha gracia, bueno, tiene mucha gracia, está eufórico aquí, 15 de agosto, porque luego hay otros momentos que se pone un poco más moderado, pero aquí está eufórico. ¿Sabedes a canción que cantaban os liberais no trienio era aos serviles, é dicir, aos absolutistas, era el trágala. E entón ele decía ao seu amigo de Santiago: recomiendo usted a sus amigos de la clase servilona los siguientes trágalas. Trágala, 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 bien servilón, ya que no quieres constitución, trágala, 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 bien servilón, trágala, la constitución. Aí se pone eufórico, ¿no? Y dice: tales son las canciones de día y de noche que las mujeres y hombres, niños y ciegos en esta capital, y hasta el mismo rey canta a su cuñada y hermana que no quieren tragarla. Esta última frase es muy interesante, porque todos estos liberales conservadores estaban obsesionados con ver que Fernando VII era un individuo con quien se podía dialogar y llegar a acuerdos, pero que tenía alrededor una camarilla como aleaba. Estaban totalmente equivocados. Desde el minuto uno los estaba traicionando. Nunca en absoluto estuvo dispuesto a ningún tipo de pacto con ellos, pero así como a los liberales progresistas los tenían enfrentados, estaban todo el tiempo tratando de establecer alianzas con un poder que se resistía radicalmente desde el minuto uno. É increíble, xente tan inteligente como podía estar tan despistada históricamente. Es eso, porque claro, estas dos hermanas son as princesas portuguesas de Braganza, unha estaba casada con Carlos, desde logo creou el carlismo, ¿no? Que eran absolutamente integristas, sí, é verdade, pero o rei tamén. Bueno, en aquela época non había, claro, están facendo o réxime liberal, non hai expresión organizada, non hai partidos políticos. Entón, así ten como se expresa. As sociedades patrióticas les parecían exaltadas aos que establecen o trienio. Entón, o que funcionaba era a masonería
E outro tipo de sociedades secretas ou semisecretas, eran grupos de apoio, de influencia, de socorro mutuo cando tamén había represión, claro. Na masonería estuvo Rodríguez? Eu sospeito que sí, pero non hai prova ninguna. Por que digo que creo que sí? Polo seu perfil e porque tiña múltiples amigos. El padre Mosquera, que foi profesor seu de Santiago, Ramón de la Sagra, Pedro Sánchez Buero. Vamos a ver, os seres máis importantes da ciencia inglesa e francesa, Banks e Laplace, eran masós. Arago era masón, todos estos eran masós. Entón, probablemente foi, pero non temos datos. Si sabemos que foi membro desta Sociedade Constitucional del Anillo. Aquí está el anillo que se ponían. Era un grupo elitista entre os liberais conservadores, estaba integrado pola crema del liberalismo conservador. Este era un deles, Francisco Martínez de la Rosa, ¿no? Bueno, este era unha persona que comía todas as semanas con Rodríguez cando estaba en París, que era un alto xefe da masonería. Vale. Está documentado que Rodríguez formou parte del Constitucional del Anillo e sabemos, aquí temos a Joaquín Fondevila, este amigo fraternal, Sánchez Boado, outro, e aquí está José Rodríguez, José Taboada. José Taboada debe ser un dos Taboada. Pon José Taboada e non Conde porque ainda era Conde Felipe, porque en outros casos ponen o título. Pero tamén aquí están José María Calatrava, Manuel José Quintana, Pedro Agar, Juan Antonio Llandola, yo que sé. Estamos falando solo de unos cuantos miembros de Madrid, ¿no? O algo que descubrí a estudiar a biografía de Rodríguez é a capacidade que tivo para que, aparte de ser protegido por unha xente, buscarse contactos e relacións importantes. E aí me encontrei que a súa capacidade de conectar con xente que formaba parte do poder absolutista. Estas 4 personas, varios deles foron ministros, ocuparon cargos importantísimos. Jacobo María Parga, e tamén de Betanzos, de Viracova, pero Agustín José Mestre foi decisivo para o Colexio de Farmacia de Santiago, era o boticario real, dende dependían os colexios de farmacia de España. González Salmón foi, cando triunfa Fernando VII en 1833, foi o seu secretario de Estado, é dicir, primeiro ministro. E Rodríguez fala nas cartas estes amigotes desde París, porque estaban en embaixada en París con él, cando ele estaba en París. E por último, Luis López Ballestero, que tamén é paisano, que é de García Arousa, ministro de Finanzas, de Papela, etc. Él conectou con esta xente. Bueno, aquí le está diciendo a Suárez Freire que brinden por el gran mestre el 31 de diciembre que está en Madrid. Bueno, rematamos. Él, cando entran as tropas francesas en 1823, chamadas polos absolutistas, él está en Madrid e se desplaza para Santiago. Aí tamén de novo preguntas, por que se desplaza? Porque non se vai para a corte e cos ministros e altos luminarios a Sevilla e Cádiz. Por outra parte, contrariamente ao que se dixo, non sufre represión, sigue sendo director do Observatorio Astronómico. Pero claro, estar en Madrid, en medio da movida que había, os sectores absolutistas un pouco desenfrenados, sí que lle podía pasar algo. Ainda que tuvera contacto coas autoridades, podía haber algún exceso. Entón, ele se vai para Santiago. E Santiago sigue director do Observatorio Astronómico. Un ano despois, en xuño, ainda fai aquí un informe. E aí fai unha última viaxe. Non ten nada que ver cas anteriores. Ora vai a Portugal. E a que vai a Portugal? Pois vai, por unha banda, a saber as circunstancias do naufragio no que morreu o seu querido amigo, do que non temos ninguna documentación sobre a súa relación, Pedro Sánchez Boado. Sánchez Boado, como dixen antes, era o secretario político de Porlier e unha figura fundamental de aquel momento. E por outra banda, en Lisboa se encontra, e os biógrafos, sí, porque escribe na carta con Calatrava e Llandiola. Calatrava é a persona que tivo a iniciativa de crear a Sociedade Constitucional del Anillo. E foi a figura central dos últimos gobernos do trienio liberal, que non era un carteira. E Llandiola era o seu principal colaborador. Obviamente, a finales de maio, Fernando VII, forzado polos ocupantes franceses, establece un indulto. Forzado por eles, porque non quería indultar a nadie. Pero, despois de establecer un indulto, sitúa 15 excepciones, con lo cual
a posibilidade de indulto era moi limitada. Probablemente Rodríguez vai a coñecer de man de dúas persoas moi informadas que vai a pasar. Que vai pasar con eles. O que iba a pasar é que Calatrava se vai para Londres, onde pasa o exilio, incluso ten que traballar de zapateiro. É o iniciador do Código Penal Español, jefe de gobierno, así foron as cousas. E volve para Santiago, enfermo, a casa de Suárez Freire, nese momento non se observa a familia. O atende Gabriel Fernández Taboada, este é unha receta dele. Isto tamén é raro, porque Gabriel é químico, pero aparece como médico. Eu creo que aí prima a confianza e a intimidade máis que outras cousas, non? E morre finalmente. Os agustinos, que se soterra na igrexa dos agustinos, unha nota poñen que morreu fulano, director del Observatorio de Madrid, paseante en cortes europeas. Bueno, paseante é unha maneira de decirlo, realmente non foi outra cousa. En todo caso, é verdad que rematara as súas estadías, o seu movimento por todo o mundo. Vale, pois aquí remato eu. Moitas gracias. Ora, Ana Tarrío nos vai a falar de as contribucións de Rodríguez na medición do meridiano e a teoría de Newton sobre a forma da Terra. E moi brevemente, decir que Ana é catedrática de Matemáticas Aplicadas na Universidade da Coruña, traballa sobre todo sobre xeometría diferencial, foi vicerreitora en varias ocasións, ahora mismo é valedora universitaria, non? Sigue sendo. Vale. Compartimos un vicio, é o tema da divulgación. Ela con María José, que está por aquí, acaba de sair. Publicaron hai pouco un libro sobre, o primeiro libro sobre María Bonenburger, non? Entonces, tamén lle interesa eso. E, bueno, como antes dixen, fomos os que de alguma maneira pensamos nesta xornada e en organizar este evento para difundir un pouco a figura de Rodríguez. Cando queiras. Moitas grazas. Escoitase ben por aí? Sí. Vale. Bons días a todos e todas e grazas por a vosa presencia. Bueno, efectivamente, eu vou intentar falar brevemente das contribucións de Rodríguez na medición do meridiano e a teoría de Newton. Bueno, é sabido que desde a antigüedade, non? Pois o ser humano tivo sempre a necesidade de coñecer tanto a forma da Terra como as dimensións do noso planeta. Eu vou-me centrar na época de Rodríguez e quizás no século anterior tamén, non? En fin, nese momento, tanto Huygens como Newton reduciron as leis da mecánica os principios para determinar a forma da Terra. Newton pensaba, ou dicía, que o movimento de rotación, xunto con outros factores, ocasionaría diferencias na forza da gravidade a diferentes latitudes e, polo tanto, a súa hipótese era que a Terra sería avultada polo Ecuador. A parte, esa forma que ele defendía a forma de un esferoide, é dicir, un elipsoide de revolución, unha elipse xirando alrededor do seu eixo. E tamén calculaba a excentricidade que non era moi diferente da que despois Rodríguez determinou. Ben, como podían dunha vez rematar con ese problema eterno de calcular a forma da Terra e as súas dimensións? Pois xa se viña facendo desde os anos anteriores, medindo nos dous hemisferios varios arcos de meridiano a diferentes latitudes e distanciados entre sí, non? Digamos que antes da Revolución Científica había moitas imprecisións. Posteriormente, unha serie de factores contribuíron a que na época de Rodríguez fose algo moi importante onde os científicos se dedicaban. Por que? Bueno, as matemáticas estaban moi desenvolvidas, había un linguaxe xa moi evolucionado, as observacións que se facían astronómicas, xeodésicas, eran moito máis precisas, os aparatos que se inventaron, falo de reloxos, cronómetros tamén, e despois un auxe de moitas ciencias, en concreto a hidrografía, a xeodesia, a topografía, a astronomía ou a xeografía.
Aparte de todo isto, pois os gobernos tiñan uns intereses importantes, non? Neste ámbito. Por que? Bueno, intereses marítimos que xa viñan desde antes do descubrimento da América, saber para navegar pois con precisión a latitude, a longitude, a forma da terra, e tamén o propio gobernar o propio territorio, a actividade económica, o que era a recaudación de impostos, controlar as fronteiras internas e externas, controlar a población, construir redes viarias, en definitiva, ter poder, eso, tanto interno como a nivel internacional con respecto a outros países. Este era un mecanismo, coñecer todas estas cuestións das que estamos falando, pois era fundamental. A parte desto, pois había un auxe das sociedades científicas, vou a destacar estas dúas, non? A Royal Society de Londres, creada en 1662, pero que xa viña traballando de forma parecida ao que foi despois da súa creación desde 1640. Digamos aquí un membro destacado, ademais tamén neste ámbito, foi Newton, non? Que foi presidente desa sociedade. Por outra parte, estaban os franceses, a Academia de Ciencias de Francia, moi preocupada, creada en 1666, moi preocupada nese momento, e sobre todo despois da Revolución Francesa tamén, polo tema da xeodesia, pola medida dos meridianos. Aí temos, por exemplo, a familia Cassini, que durante varias xeracións dedicouse a facer medidas. Descartes está aquí subliñado, é anterior a esta sociedade, pero digamos que a Academia defendía e mantiña, era moi importante para eles as ideas de Descartes, toda a teoría cartesiana. Mais factores que contribuían a estudar todos estes temas, pois os gobernos tamén estaban preocupados por unificar todo tipo de medidas, en concreto as de longitude. Aquí á esquerda temos algunhas medidas francesas, inglesas, que aparecen tamén nos traballos de Rodríguez. A dereita teño algunhas das medidas que se utilizaban en España nesa época. Como podemos ver, moitísimas, casi todas relacionadas con partes do corpo, do corpo humano. Ben, en relación ás medidas, xa dicía Rodríguez en 1808 na memoria sobre as operaciones necesarias para la formación de un mapa general de España y de sus provincias, decía Rodríguez, uno de los importantes servicios que el gobierno puede hacer a la nación es abolir esa multitud escandalosa de pesos, medidas. Con esto cesaría la confusión, la arbitrariedad, los fraudes y reducciones. Y continuaba diciendo, la unidad fundamental en un sistema invariable debe tomarse en las que presenta la naturaleza, y entre estas merece preferencia la 10.000.000ª parte del cuadrante del meridiano terrestre, bien conocido por las últimas medidas hechas en Francia y en España. Bueno, o metro, vamos despois tamén a falar de, era fundamental non só definir o que era o metro, sino que os gobernos e a xente cresen nesa medida e a utilizasen. Ben, había, xa nos anos anteriores aos traballos de Rodríguez, unha importante controversia entre, digamos, os ingleses e os franceses, entre esas sociedades que mencionei antes. Por unha parte, capitaneados por Newton, estaban os ingleses que, debido a, explicaban, ao momento de rotación, a lei do péndulo simple, a forza centrífuga, etc., a Terra sería achatada polos polos. Doutra banda estaban os franceses, coas súas medicións, donde defendían que os resultados desas medicións levaban á conclusión de que a Terra era achatada polo Ecuador. Máis para os franceses que para os ingleses, esta é unha cuestión de Estado, unha cuestión de a ver quen tiña razón e a ver quen, ao final, salía ca súa hipótese, non? Entón, o que fixeron, apostando os gobernos por isto, foi volver a facer novas medidas sobre os meridianos. Antes falouse de outras medidas previas, por exemplo, nas que participou Jorge Juan, a de Perú, ou outras de Laponia, o meridiano que pasaba por París, pero volveronse a facer novas medicións.
Aquí vou a sublinhar as que vamos a falar a continuación. A dereita poño os anos donde comenzaron as medicións, porque as medicións a veces levaban anos. Poño o ano de comezo, non? Porque meses como mínimo e moitas veces anos. Falaremos das medicións do meridiano que pasaba por París, comenzadas por Meixén e Delambre en 1792 e continuadas por Biot, Aragó, Rodríguez e Chais en 1806. O Reino Unido pois tamén fixo medicións, digamos que a persoas que capitaneaban os responsables das medicións son os que aparecen aquí, polo tenente coronel Much, que comezou en 1801. Tamén a Academia Sueca fixo medicións en Laponia, dirixidas por Swanberg en 1801, e o Reino Unido, a parte do noso propio territorio, tamén na India, que era, como sabemos, unha colonia moi importante, pois aí hasta triangularon todo o país, bueno, xa falarei despois disso. Centrareime nas contribucións de Rodríguez no campo da xeodésica. Destaquei tres, aínda que estas dúas que aparecen nesta transparencia serei as que dedicarei o tempo. Primeiro, a participación no enlace balear. Chamase así o enlace balear porque é a continuación do medido do meridiano entre Dunkerque e Barcelona, pois a súa continuación. Esa primeira contribución. A segunda, máis coñecida, da que falaremos da súa trascendencia, pois son os estudios críticos que fai na súa memoria ante a Royal Society, pois presentada polo seu amigo José de Mendoza e Ríos. Nesta memoria, a orde que sigue é a que aparece aquí. Primeiro, a máis, quizás, importante ou que trouxo máis repercusión foi as críticas sobre as medidas de Much e Dalby no Reino Unido. Despois, tamén fai estudios críticos das medidas de Laponia, das da India, das de Lacay en Cidade do Cabo e as de Delambre en Francia. O terceiro documento, pero a este xa non terei tempo para dedicarlle nada, apenas é posterior, aparece no 1817, unha publicación nunha revista alemana sobre as proporcións do esferoide terrestre. Aquí o que fai é realmente revisar o estado das investigacións en relación á forma e o tamaño da Terra pois naquel momento. Bueno, comenzamos co enlace balear. Meixén e Delambre, efectivamente, mediron entre Dunkerque e Barcelona. A morte querían continuar os seus traballos, pero Meixén morre en 1804. Entón, o goberno encargalle a Laplace continuar con este traballo e Laplace, pois, encargallo pola parte francesa a Biot e Aragó. Como iban a medir en España, pois o goberno español tamén enviou as súas persoas, os seus científicos, que son Rodríguez e o valenciano Chais. A idea era unir ca illa que está máis ao sur, con Formentera. Por poñer algúns datos, por exemplo, para medir a latitude de algún dos postes que se utilizou nesa triangulación, por exemplo, creo que é o poste Campbell, que estaba en Ibiza, fixeronse hasta 2000 medidas para a latitude. Bueno, se despois, cando queiran ler a memoria de Rodríguez, o que se observa é a cantidade de tempo para ser precisos e rigurosos nas medidas. Utilizaron 17 triángulos xeodésicos. Estas 4 persoas viaxaron ás Illas Baleares. Al principio, Rodríguez estivo ao cargo do poste que estaba en Ibiza, o Campbell. Que quero dicir con a cargo? Pois fixo as medicións, as visualizacións, pero despois todos se moveron por todas as illas, esas 4 persoas e todos os que levaban con eles. Aquí temos un mapa, á esquerda está, digamos, a península, e a dereita están as Illas Baleares, aí vemos algúns dos triángulos, e a idea é facer estas medicións. Ora explicarei brevemente a técnica que utilizan para continuar co meridiano que tiñamos antes dibuixado.
quise poñer esta transparencia tamén un pouco para ser xusta cos antigos, non? Como dicíamos ao principio, desde a antigüedade pois se intentaba medir o radio da Terra, a forma. Un coñecido era Eratóstenes, do século II antes de Cristo, pois fixo algo que despois se facía, non? Que era, colocou dúas estacas, unha en Alexandría, outra na actual Asuán, mediu a sombra no mesmo instante do Sol e tiña, por tanto, esos datos DS e DS', e mediu tamén ese arco do meridiano directamente, é dicir, ele non mandou unha persoa a recorrer os casi 800 kilómetros que había, non? Bueno, para que vexan que con estos datos, se pasamos a figura da dereita, podemos conseguir ese ángulo A, que aparece aí, simplemente por relacións de triángulos, e o que facían despois, primeiro ter a medida angular, un ángulo que vou a medir 1 grau, 2 graus, bueno, e posteriormente o arco correspondente a ese ángulo, non? Ben, esa é a orixe, digamos que eso se utiliza Rodríguez e os seus contemporáneos. Despois tamén era fundamental ao principio dos traballos calcular ben nos postes que situaban a latitude e a longitude dos mesmos, non? Bueno, a latitude sempre foi máis doada de calcular mediante observacións do limbo superior do Sol polo meridiano de certas estrelas, tendo en conta multitude de factores, a refracción atmosférica, a declinación do Sol. Para a longitude sempre foi un problema máis complexo, sobre todo nos temas marítimos, non era o mesmo medir en terra que medir no mar. En terra utilizábanse máis os reloxos de péndulo e o problema mellorou moito, resolveuse cos cronómetros. Aquí aparece un cronómetro inventado por Harrison. Tamén os gobernos dan recompensas e premios a quen inventaba aparatos precisos. Harrison, un inglés que inventou este cronómetro que despois tuvo moitísima éxito, repercusión, e xa digo, tivo unha recompensa por el. En realidade, a longitude é observar de forma simultánea un fenómeno por dos observadores en lugares diferentes e mirar a diferencia horaria. Se pode partir do meridiano de Greenwich e a partir de aí medir, non? Que facían? Como dicía antes, primeiro, calcular a medida angular, non? Que ángulo vamos a medir? Pois 1 grau, 2 grados, aí utilizaban medidas astronómicas, observacións, diferencia de latitudes, non? Despois, a parte lineal, canto mide ese arco correspondente a ese grado. E aí xa medidas xeodésicas, procedementos xeométricos, cálculo trigonométricos e tamén observacións visuais para que nos demos conta no enlace este balear para poder recoller datos de entre o poste que estaba en Ibiza, en Canguel, hasta o que estaba na península que se chama Diserto, pois estiveron hasta 6 meses para poder visibilizar ben e coller ben as medidas. Despois facían unha triangulación. A triangulación, o primeiro elemento importante era coller o primeiro lado do triángulo que iban a medir. Entón, era moi importante porque senón iban os erros encadeados, non? Entón, igual que Eratóstenes o fixo como unha persoa, eles medían, cos instrumentos que había naquel momento, non? A base. Incluso, despois de ter toda a triangulación, utilizando o método de triangulación, volvían a medir o primeiro lado, a base, a ver se o fixeran ben, a ver se era correcto. Despois, esa rede de triángulos concatenados tiñan esos vértices notables, non? Buscaban as montañas, sitios onde podían visibilizarse. Os vértices tiñan que estar orientados a ver onde iban a proxectar, como iban a medir esa liña do meridiano. Non sei se antes se observou ben como eran esos triángulos, non eran en xeral coplanarios, e ademais nin tiñan ángulos moi agudos nin moi obtusos, porque esos podían ter consecuencias nas medidas que xeraban erros, non? Si era posible que fosen equiláteros. Despois poñerei unha figura, pero se se coñece un lado
do triángulo e dos ángulos adxacentes pola visibilización que facían, pois entón podían conseguir os outros lados do triángulo e o outro ángulo. Xa digo, moi importante comezar ben coas medidas. Unha vez que tiñen a triangulación, pois collían a liña poligonal que estaba, que lles conviña preto do meridiano, pode ir segundo onde estivese o meridiano, deste lado ou desto. Proxectaban esos lados sobre a liña do meridiano, reducían a nivel de mar todas as medidas e daban as medidas finais. Bueno, parece moi sinxelo, pero é moito máis complexo que isto. Sobre todo, ademais, e xa veremos a continuación, había variantes de cada método, non? O sea, non todos facían exactamente a mesma proxección, nin as mesmas medidas astronómicas. Aquí temos, bueno, pues xa máis claro como é o enlace balear, algún dos triángulos que aparecen aí, e na parte de abaixo pois hai unha triangulación para medir un paralelo, que a veces medían tamén non só meridianos, sino paralelos, non? Aí vemos como son os triángulos, a liña poligonal que utilizan é esa de color vermello, que despois proxectarán pola liña do meridiano. Aquí temos esta liña que é onde van a proxectar as medidas, non? Ben, o enlace balear tuvo importantes consecuencias aos resultados. De feito, o goberno español encargoulle unha memoria sobre esos resultados, non? A Rodríguez e a Chais. Por subliñar as máis destacadas consecuencias, pois mediuse un triángulo sobre o mar por primeira vez, a intensidade da forza da gravidade en todos esos postes, fixaron o valor do achatamento elisoidal, o sea, estaba claro que a Terra non era unha esfera, sino que tanto Newton, xa digo, como Rodríguez, entón eles fixaron ese valor do achatamento, mediron tamén un grado e medio do paralelo e, cos seus datos, confirmouse o valor que se tiña adoptado para o metro. Ben, entón esa sería unha primeira contribución moi destacada. Vamos agora á memoria que foi presentada ante a Royal Society, como dixen antes, por José de Mendoza e Ríos. Esta foi, bueno, memoria publicada na Transanctions Philosophics en 1812, bueno, leva este título, Observaciones sobre a medida do meridiano, de 3 grados, bueno, dirixidas en Inglaterra polo teniente coronel William Munch. Aquí temos a triangulación que fixeron Munch e Calvi, estes ingleses, e, bueno, mediron desde Dunos, que está aquí na isla de Wight, ao sur de Inglaterra, hasta Clifton, que está pola zona de Bristol, non? Esa foi a triangulación que fixeron. Bueno, aquí volvo a repetir que con este lado e estes ángulos podemos determinar todos os datos do triángulo e utilizalos tamén para medir distancias a astros, estrelas, o que sexan. Ben, estes son os datos, esta memoria que fixemos tiña moita reputación, non? Moi importante. Entón, a ver, que di Rodríguez na súa memoria de todo este traballo de Munch e Calvi? Ben, el recoñece, comeza dicindo a perfección das medidas, porque era fundamental comezar a medir ben, non? O instrumental que utilizaron e a profesionalidade dos observadores. Pero di que esos resultados son sorprendentes en sentido negativo, é dicir, tendo en conta eses datos, a Terra non sería achatada polos polos, senón polo Ecuador. Entón, na memoria, a verdade é que é moi ilustrativa, non que o que conta sexa sinxelo, senón como conta, non? Entón, ele faise preguntas e respostas. Donde estará o erro? Ele dá a súa opinión, pero contrastada moi rigurosamente, non? Entón, di, o erro non pode estar na base inicial nin nos aparatos. Munch e Calvi non tiñan en ningún sitio explicado como fixeran as contas. Tiñan os datos iniciais, pero non os métodos que utilizaron. Entón, Rodríguez deduciu que utilizara o método de proxectar os lados dos triángulos sobre a liña meridiana de forma perpendicular. E ese método
non era exacto. El creía que non era exacto. Entón, eso foi o primeiro que di, e tamén di que podería haber erros nas observacións astronómicas. Na propia memoria di Rodríguez, bueno, pois non queda outro remedio que me he visto obligado a volver a hacer os cálculos con os datos de Much. E que fixo Rodríguez? Pois cambiou de método, vale, cos datos iniciais volveu a recalcular todo, utilizou o método de Delambre, que en realidad era un método que xa utilizaba ángulos esféricos, trigonometría esférica, non? E calculou ese desenvolvemento do arco de dúas formas, utilizando dunha banda os vértices occidentais e tamén facendo intervir únicamente as estacións orientais, non? Para ver que resultados tiñan. A que conclusión chega? Bueno, aquí na memoria, isto é unha apreciación persoal, Rodríguez é moi claro, o sea, primeiro fala moi ben, porque era moi reputado, ademais o di con sinceridade do traballo de Much e Calvi, pero é moi taxante dicindo que está mal, o sea, que as conclusións non pode ser esas e rigurosamente o explica. Entón, discrepa coa medida angular, o que está o ángulo que é o primeiro dato, tamén coa medida lineal dese arco. A medida aumenta ao acercarse ao ecuador, é o que di, e fai os cálculos además para 3 coeficientes de achatamento, non? Moi similares, e dá un valor da excentricidade do arco de 1 dividido entre 320, que é moito máis exacto que o que tiña dado Delambre, non? E conclui dicindo, bueno, pois hai erros na estación de Arbury-Hill, ademais os erros chegan casi a 5 segundos, algo que, bueno, nesas medidas era importante, era un error, bueno, que non se podía manter, non? Xa digo, esta parte da memoria, agora vou falar das outras, falarei despois, foi a que tivo unha repercusión moi importante, sobre todo no momento na controversia que existía. Cal era a explicación, di Rodríguez, a todo isto? Pois que había erros nas observacións astronómicas, que non tiveron en conta a desviación da vertical terrestre, que tampouco tiveron en conta a forma real da Terra. Claro, isto é un pouco complexo, porque para facer os cálculos necesitamos saber máis ou menos a forma da Terra, pero a forma da Terra é o que estamos buscando tamén. Entón, aí hai que ter moito cuidado. Pero estaba claro que a Terra non era unha esfera e había que ter en conta as súas irregularidades. E tamén di que a explicación é o método empregado, que o de Delambre é moito máis preciso. Ben, despois de falar deste meridiano inglés, el fai estudios críticos das medidas que se fixeron en Laponia. Como decía antes, esta foi levada a cabo polos suecos, visidas por Schwanger, di que os datos iniciais merecen total confianza e volve a refacer as contas, non? Fixo os cálculos para examinar o grado de precisión entre o arco e as observacións da polar. Confirma de novo a hipótese elíptica e, digamos que os de Laponia, o que vai dicir ao final, xo direi sobre que hai que facer nos extremos terrestres, no norte e no sur. Despois de falar de Laponia, fala de Lacaille, un científico francés, tamén moi reputado, que nunha das súas viaxes ao Cabo de Boa Esperanza fai medicións no hemisferio sur en torno á cidade do Cabo, non? Rodríguez obtén esos datos, se cree que é polas súas estancias en París que tiña acceso a esas memorias, e fai un comentario moi crítico, di que cos datos que ten Lacaille, cos resultados, máis ben, o planeta sería asimétrico, non? Entón, el di, non pode ser, non tiveron de novo en conta a desviación da vertical e hai que facer novas medicións para, sobre todo, demostrar que o planeta non é asimétrico, que o hemisferio norte e o hemisferio sur, son similares, non? Isto, despois, anos máis tarde se fixo, se lle dou a razón a Rodríguez. Despois desta crítica, le tamén fala
das medidas do arco do meridiano na India, non? Polos ingleses. Estas foron, bueno, pois o responsable era tamén outro militar, Langton, e foron publicadas pola Sociedade de Calcuta na Asiatic Research en 1802. Bueno, aí triangularon a India, esta medición foi importante porque contribuiu a comprobar a simetría do elipsoide, non? E tamén que as diferentes partes da corteza terrestre e da colla terrestre estaban en equilibrio gravitacional. Rodríguez fai tamén estas contas, utiliza o método que a ele gusta, que é o de Delambre, e apoia, bueno, di que ben, a maioría dos resultados son correctos, os resultados volven a apoiar o metro como medida universal, e o que si fixo, con respecto a estas medicións na India, foi corrixir unha medida dun paralelo que se medirá aí, di que non está de acordo e pon exactamente os erros que hai. Pero, bueno, non hai documentos con datos concretos dos cálculos que fixo sobre este tema. E na memoria, pois que vai tocando todas estes, como vemos, se dedicouse a repasar todo o que estaban facendo naquele momento en diferentes partes da Terra e remata, pois, volvendo a repasar as medidas que se fixeran entre Dunkerque e París. Vale? Entón, el di que hai erros na estación de Dunkerque. E o propio Delambre, que con Mersenne estivera nesas medidas, pois recoñece que sí, non? Probablemente por as condicións atmosféricas que tiveran naquele momento. Esas son, digamos, os 5 temas que trata nesa memoria e conclúe dicindo que hai que facer máis medicións no hemisferio sur, que os resultados de Lacaille non poden ser, bueno, correctos e, por lo tanto, hai que contrastar iso, non? A súa memoria, sí que no anexo, ao final da memoria, ten un anexo donde Rodríguez explica con detalle as fórmulas que empregou, bueno, por que fai esas afirmacións, en que ao longo do texto vai explicando cada cousa que afirma, antes pois a xustifica, non? Ben, contribucións desta memoria, o máis destacado, que xa fun dicindo de alguna forma, non? Confirmou a teoría de Newton de que a Terra está achatada polos polos. Demostrou empíricamente, digamos que fixo con maior exactitude que calquera outro matemático. Bueno, un inciso, non? Hubo unha certa polémica, non? Pero que se resolveu pronto, digamos, nas academias. Como podemos pensar, os franceses quedaron bastante fastidiados con que a Terra fose achatada polos polos, pero na propia Academia Inglesa houve algún académico defensor de Munch que, bueno, fixo uns ataques virulentos contra Rodríguez, pero, digamos, nin Rodríguez nin Munch entraron nesa polémica. Pouco durou porque os grandes científicos, bueno, pues apoyaron a tese de Rodríguez, esos resultados, e de feito, pues, se cree que a polémica tamén foi por outros problemas que existían entre os académicos, cousas da vida cotidiana. Bueno, unha vez dito isto, pois, aparte desa polémica inicial, todas estas contribucións, non? Contribuíu a determinar as dimensións do planeta, porque se sabemos, bueno, a medida dun arco, unha regla de 3, vamos medindo todo a circunferencia completa, non? Que veíamos antes. Pois se di que quizás a súa maior contribución á forma da Terra foi cando relacionou tanto os desenvolvementos lineais cos angulares, pero obtivo a partir de aí os achatamentos acordes co que se intuía. Tamén serviu para comparar, como decía, as dimensións e a forma dos dous hemisferios e a hipótese desa forma elíptica. O metro, que era un problema, pois, non só, como dicía antes, definilo, sino que fose creíble e que fose apoiado, coa súa memoria supuso tamén unha importante contribución
ao establecemento do metro como unha medida de longitude universal. E aquí estamos co metro, non? Ben, o sistema métrico decimal, pois, quizás sexa considerado como o maior logro científico que a Francia revolucionaria, pois, ofreceu ao resto dos países, non? Inmediatamente tuvo unha amplia repercusión, porque, claro, as dúas sociedades, a francesa e a inglesa, estaban neste tema. Como digo, pese a algunha polémica non trascendeu máis, foi moi respetado por todos os científicos contemporáneos. A partir de aí foi cando, bueno, pois, sí, tuvo esas ofertas de Rusia, de Madrid, de Argentina, non? Foi citado por grandes científicos contemporáneos como Thales, Delambre, en moitos escritos actuais, pero daquela época e posteriores, se fala moitas veces deles, di o sabio español, o propio Delambre, esa memoria que, por suposto, estaba en inglés, fixo a traducción ao francés, vale? Bueno, vou rematando xa, en España, o que falou por primeira vez, é unha persoa de referencia para coñecer a Rodríguez sempre que se quera estudiar, pois foi Ramón María Aller, non? Aquí teño algúns, bueno, hai moitísima, podemos falar do metro, da historia do metro, da xeodesia, de medir a terra, pero, digamos, para centrarnos na obra de Rodríguez, seleccionei, bueno, pois estos tres referencias. Como digo, Aller foi o primeiro que falou tanto da biografía de Rodríguez como desta memoria. De feito, fai unha traducción completa ao español da memoria en inglés de Rodríguez, non? En 1929, que se pode conseguir nos arquivos do Seminario de Estudios Galegos. Bueno, por suposto, interesante ler a memoria de Rodríguez, que xa digo, está contando algo moi difícil, como que entran matemáticas, astronomía, física e todo, pero pese a esa dificultade o conta moi claramente, con moito rigor, e despois estes dous artigos que tamén desenvolven o que foron os traballos de Rodríguez, non? De Ruiz Morales e Ruiz Bustos, que tamén o mencionan sempre como el sabio español, están publicados en Topografía e Cartografía, que é a revista del Ilustre Colegio Oficial de Ingenieros Técnicos en Topografía. Bueno, creo que se alguén está interesado en Rodríguez na parte de xeodesia, pois son moi importantes. Bueno, poderíamos falar, creo que moito máis, pero ahora xa vou a rematar. Moitas gracias pola vosa atención. Gracias. Hola, que tal? Boa día, parabéns, Ana, pola tua introducción, e Tino. Eu teño a curiosidade, además, Tino, como xeólogo, casi da primeira parte, ese interés que tuvo por o tema das minas, non? Eso queda porque, bueno, a parte da medida sí que se está moi clara, pero esa repercusión que ten el co estudio do tema da xeolóxico é sorprendente, non? Sí, bueno, como moitas cousas na biografía de Rodríguez, pois a verdade que é difícil de saber motivacións, non? Porque, claro, a documentación que temos dele é moi escasa, basicamente sobre 100 cartas a Suárez Freire, que hai toda unha serie de cuestións que non entendes, non? Que, por exemplo, está tantos anos fora e non aparecen informes, é rarísimo, non? E dices, bueno, tería que, de alguma maneira, corresponder, non? A esas estadías e tal. A elección de que valle a Freire é moi sorprendente. É unha persona que, como acaba de explicar Ana, imaginadevos a formación que tiña en temas de xeodesia, matemática, astronomía. Claro, evidentemente unha persona pode ter ansia de coñecemento, pero é raro. Vamos a ver, unha persona que coñece algo de Rodríguez me comentou que Jacoba Gil Taboada tiña algunha propiedade relacionada con algunha mina e tal, e que eso lle pudo estimular. É unha especulación posible. Eu sospeito que ten máis que ver con que el quería marchar. É dicir, se algo é constante na vida de Rodríguez é que el quere estar no estranxeiro visitando instalacións, vendo a personas e facendo unha vida persoal da que non temos nin idea. Ese é un mundo absolutamente descoñecido. Entón, eu creo que en ese querer marchar hai unha vocación personal de estar polo mundo
E logo hai un elemento político que tamén pode influir. No ano 14, cando Fernando VII volve e dice a Constitución non a quero ver diante. E entonces, claro, ele está en Santiago e dice, bueno, isto veñen malos tempos. O seu amigo íntimo, Boado, está participando nunha conspiración. Entón, eu imagino que sumando a súa vocación de coñecemento con esas circunstancias políticas, el se engancha a primeira oferta que pode ter. Por outra banda, quen decidía en Madrid esas estadías? Algúnas a Secretaría de Mariña. Non? El tiña moi boas relacións aí en altas esferas de Madrid. Non sei, pero é moi raro porque é un cambio de perfil científico moi notable. E además vai a Fraiba sin saber alemán. Co cual se pasa 6 meses sin traballar ali, o sea, sin traballar, facendo cousas, pero é raro, se nota que é unha improvisación. Despois é verdade que toma notas de algúns escritos de Werner e ao final, pois por exemplo, en ese traballo de 1822 sobre Sierra Nevada, fala da composición xeolóxica, é dicir, que aprendeu algo. É verdade, pero non deixa de chamar a atención non só eso, sino esa continua marcha a distintos sitios que realmente non sabemos. Por exemplo, en Londres non sabemos realmente o que fixo. Home, xa elaborar este traballo debía ocupar bastante tempo, pero se sospeita que estuvo no servicio cartográfico inglés, pero tampouco hai documentación. Entón, é todo un pouco confuso. Vamos a ver, postos a especular. Naquela época, moitos científicos tamén colaboraban con espionaxe. Por exemplo. Claro, e iso habría que investigar en sitios onde haxa algún tipo de registro. Quere iso dicir que Rodríguez actuaba como espía? Non o podo afirmar en absoluto. Pero moitos deles combinaban a súa acción científica, formativa, con mandar informes secretos, espionaxe, etc. Non sei, a verdade. A min o de mineraloxía me sorprende moito, pero igual hai unha explicación que Paco Fierros igual nos dá. Bueno, sobre minería non podo dar ninguna contestación, pero sobre mineraloxía sí, non, porque foi unha afición que mantivo toda a vida. Hai algúns datos pouco soltos de Caldara Novo, que sí que lle gustaba moito buscar minerais. Hai despois o misterio, pero un misterio con unha base real, non? Que é a relación con Aui, non? Que non hai datos concretos de que aquelo, pero hai unha realidade. Que a colección máis importante de sólidos cristalográficos polo número do mundo, despois está a de Viena, é a da Universidade de Santiago. Esa colección de sólidos cristalográficos veo por Rodríguez. Como a conseguiu? Esa é a dúbida, non? Sabemos que non a podido comprar porque cobraba 6.000 reais ao ano. O coste que tiña, porque se sabe, o coste que tiña a colección era de 24.000 ou pico de francos. Non, espera, era 3 ou 4, ahora non lembro exactamente a equivalencia, pero sei que era 3 ou 4 veces o soldo de Rodríguez. O sea, que non tiña medios para mercala, non? Roubala non a roubou. Despois, outra posibilidade é que fora un agasallo como sempre foi a tradición que houve en Santiago. Desde Rodríguez morreu no 28, pois 20 anos despois, na Universidade de Santiago, todos os profesores, os valores máis significativos, decían, e os propios herdeiros, que foron un agasallo de Aui a Rodríguez. Por que o agasallou? Hai dúas... Sí, hai dúas posibilidades. Que tuvera moita intimidade, o cal non é fácil, porque non hai ninguna relación que justifique eso, ou ben que Aui o tiña por un gran sabio, nese sentido, porque si se sabe que Aui regalou 3 ou 4 coleccións a científicos moi significativos daquele momento, que a mellor Rodríguez o considerara un máis dentro dese elenco, non? Pois podería estar esa posibilidade, non? Entón, a última cuestión, tamén vou un pouco así cronolóxicamente, é que cando estivo en Madrid había un mes que estaba desaparecido, que non sabían dele. Hai unha carta que creo que é do abade do Escorial que dice que é que andaba buscando minerais. Por lo tanto, quero dicir que era unha afición. A mellor non escribiu moito, algo escribiu, efectivamente, de citas esas. Eu creo que cando estuvo con Werner, o
o francés, os eles falaban alemán, escribían en alemán, pero o francés era unha especie de lingua franca naquele momento, non? Entón, nese sentido, coido que puido aproveitar bastante as relacións con Werner. Penso que, ademais, despois as relacións con Aui tamén foron moi importantes. Eu sempre quero destacar que agora, cando consideramos a cristalografía, consideramos que é unha ciencia un pouco extraña, e que o motivo que tiña era faceres difíciles a xeoloxía aos estudantes, non? Pero naquela época a cristalografía era unha ciencia de punta, porque era a relación das matemáticas ca natureza. De feito, o curso que deu Aui na Academia de Ciencias Francesas tiña uns alumnos que xa os fixara eu, Lavoisier, Laplace, Delambre, etc. Non quero dicir que realmente era un home que tiña unha repercusión científica de primeira categoría. E, de alguma maneira, Rodríguez entrou nesta órbita. Non sabemos moi ben por qué, pero entrou. Non? Porque as consecuencias está na colección que temos na Universidade de Santiago. Sí, bueno, solo un matiz. Si Rodríguez, si por algo se caracterizaba, é que entraba en moitas órbitas. Tiene unha gran capacidade. Solo un detalle. A René Hawi é o creador da cristalografía. Os sólidos cristalográficos, os que somos maiores, cando estudiábamos ciencias, era esa tortura que nos facían na aula porque o explicaban moi mal. Podían explicarlo mellor. Non se acordades? Aquelas figuras de madeira ou de plástico que nos facían aprender e tal e todo ese rollo. Rodríguez xa en 1803, na máis chegar a Francia, mandalle á Universidade de Santiago un libro de Hawi. É dicir, xa o sitúa como un científico importante. E ahora non sabemos máis, como te explicaches moi ben, desa relación. Carolina. Yo solamente quería apuntar que es un hombre inquieto, ¿no? Y le gustan, yo creo que muchas ramas de las ciencias naturales. Y en el caso de los minerales, es muy fácil llevarte esos minerales contigo de todos los sitios donde él visita, ¿no? Él deja sus pertenencias antes de irse a Santiago y fallecer allí. Entre ellas hay muchos minerales. Y me parece a mí que es un recurso muy fácil, ¿no? de guardar, de tener y de estudiar. Yo creo que eso también es importante, ¿no? La parte más práctica. Únicamente apuntar que antes decías que fixo en Alemania 6 meses sin saber alemán, pero resulta que todos, o 19, todas as tesis en Alemania eran en latín. Él sabía latín. Gauss escribiu todo, menos algún traballo en latín. É dicir, que con latín no medio universitario alemán se podía defender perfectamente. Non perdía o tempo. Era así, bueno, tiña a carreira de teología. Claro. Por eso decía. Él sabía latín, nunca mellor dito. Pero que conste que hai notas que apuntan a que non entrou de inicio como alumno ali, o sea, o tema non foi claro de como formaba. E bueno, como outros moitos temas del, pero Guillermo me parece que quere falar, non? Sí, visto que este señor parece que estuvo moito máis tempo fora do país que dentro do país, non? Dá impresión un pouco de que hai como unha búsqueda de algo que para él era, digamos, espiritual incluso. Hai como unha fuxida. Iso é así un pouco unha fuxida, non? Posto que ele está en París, en Madrid, en Londres, etc. Non? Non é unha persona coñecida aquí. O sea, eu, por exemplo, non sabía quen era. Pregúntame se queda algunha huella del en Galicia, se queda algo do que se poida falar del con respecto a Galicia, porque vemos que o seu traballo en moitas das cousas que fixo estaban máis ben relacionadas con países estranxeiros. Igual parecía que aquí non tiña suficiente respaldo, que a sociedade non estaba suficientemente desarrollada para que eu pensaba que debería estar. Que queda realmente de aquí?
Mira, hai unha cousa que queda e que vai falar Gonzalo na súa intervención despois do café, que é Domingo Fontán. A carta xeométrica de Fontán, que tan importante é para Galicia, o primeiro mapa científico en España terrestre, non se pode entender sin, bueno, Gonzalo vai explicar mellor, sin Rodríguez. Eso xa, e logo a referencia del, sempre en Santiago, na Universidade, sempre estivo a idea dese sabio recoñecido no Víctor, que aparece na Universidade, e moitas outras cosas, pero a conexión, basicamente, polo menos entendo así, é a conexión con Fontán. Ese foi o seu continuador. O sea que si tuvo repercusión directa. Logo a colección de Aui, que falaba Paco Fierros, eso é importantísimo. Non sabemos como chegou, pero está ali. E esa colección despois foi estudiada por Quiroga en Santiago, antes de irse a Madrid, e por González Linares, é dicir, por xente que foron os que moveron os estudos de cristalografía en España na segunda parte do século XIX. É dicir, tuvo moita importancia esa colección de Aui. Non sabemos como, pero repercutiu. Non sabemos como adquiriu, non sabemos como chegou a máis da universidade, pero existir existe. Non sei se queres. Como andamos? Unha pregunta máis? Pois se vos parece. Bueno, temos agora un descanso. Continuamos a sesión e en este caso, pois, vamos a ver, Gonzalo Méndez vai falar sobre José Rodríguez, a base xeodésica da Carta Geométrica de Galicia, Domingo Fontán. Unhas moi breves palabras sobre Gonzalo, que en primer lugar lle quero agradecer que participe, que se animara a vir aquí a estar con nós. Gonzalo é profesor titular de Xeodinámica Externa no Departamento de Xeociencias Mariñas e Ordenación do Territorio da Universidade de Vigo. Imparte docencia en Ciencias do Mar, Biología, Enxeñería de Minas, Enerxía, Ciencias Económicas e Empresariales, moitos sitios. Centra a súa actividade investigadora na relación medio ambiente e territorio, así como na cartografía. Nestes temas participou en máis de 60 proxectos, contratos de investigación, resultados refletidos en máis de 200 publicacións. Pero el mismo di que a súa gran paixón é a historia das ciencias en xeral e a historia da cartografía en particular. E, efectivamente, bueno, esa pasión que ten é o punto de encontro comigo, polo que o coñecí, alrededor da unha iniciativa, pois, algunha publicación no seu momento, e, últimamente, pois, unha unidade didáctica que quixemos no Consello de Cultura Galega sobre Domingo Fontán, cando foi aí atrás un aniversario. En todo caso, bueno, reitero as miñas grazas, o meu agradecimento por estar aquí con nós e cando queiras. Funciona esto, non? Sí, sí. Debo responder con agradecementos tamén pola miña parte, agradecementos a invitación, a todos os organizadores por poder participar nunha xornada que tamén me ten un especial atractivo pola temática, non? Xa en anteriores intervencións falábase acerca de cal era o papel de Rodríguez como mestre de unha serie de figuras señeiras de Galicia, e entre eles falábase varias veces de Fontán. Por lo tanto, a presentación que traio pretende un pouco destacar, ese labor de Fontán por facer un bo mapa de Galicia, unha carta xeométrica, entendendo por xeométrica con calidade matemática, por lo tanto, herdando, digamos, os compromisos e os desexos tamén do seu mestre Rodríguez. O problema de carecer de un mapa preciso de España, dunha carta xeral de España, como se di moitas veces,
dunha carta exacta de España é un problema de moito tempo. É dicir, podemos decir que cando se consigue por fin unha carta con certa calidade a finais do século XIX levaban 300 anos intentando conseguida. Non me vou remontar, polo tanto, á segunda metade do século XVI, senón que vou facer, simplemente vou tratar de situar o problema nos antecedentes máis próximos a Rodríguez e a Fontán. E así temos que na segunda metade ou no inicio da segunda metade do século XVIII o Marqués de la Ensenada, famoso polos seus cambios en toda a administración, pero en especial polo seu catastro, o catastro de Ensenada, que o que pretendía era racionalizar todo o coñecemento que había sobre produción económica do país e, por lo tanto, de contribución á coroa, aos outros poderes, poder saber exactamente o que había para ver canto se podía recaudar. Encarga a dúas figuras que tamén foron citadas en algún momento, a Jorge Juan e a Antonio de Ulloa, encargalles que se faga un mapa de España preciso. Ese é como un dos exemplos máis inmediatos anteriores. Fracasa no momento en que cae en desgracia o Marqués de la Ensenada en 1754, esa idea queda morta. Sin embargo, tamén corresponde ao Marqués de la Ensenada naquel momento pensionar a París a unha serie de figuras pensando no futuro dese mapa. Ese mapa que encargaba a Jorge Juan e Antonio de Ulloa debía ser grabado. En España non había grabadores de calidade, había que facer un grabado en cobre para impresión, e entón encárgalo a Salvador Carmona, becan a París a Salvador Carmona e a Afonso Cruzado, e becan tamén, pensando máis na especialidade do grabado xeográfico, ao coñecido Tomás López e a Juan de la Cruz Cano. De todos estes, hai dous que destacan especialmente nos anos posteriores, que son Juan Salvador Carmona, que aparecerá facendo grabados para a Cartografía Nacional, está con algúns mapas que se conservan, tanto, sobre todo, de cartografía náutica, e despois Tomás López, porque, digamos, allí aprende o grabado xeográfico e, ante a inexistencia de un proxecto oficial de cartografía de España, o que vai a facer é tratar de facer os seus propios levantamentos cartográficos. Bueno, máis que levantamentos, non debería ser riguroso no termo, o que fai é compilación. Colle os mapas existentes de outras persoas e, bueno, fai unha mistura con eles e tamén fai moitas veces traballos por enquisa, algo que nos pode resultar agora chamante, pero eles o que decía é, imprimía un modelo de enquisa que enviaba a todas as autoridades do reino e a todos os párrocos, e decía: se vostede sube ao campanario e mira ao norte, que é o que ve na primeira legua, na segunda legua, na terceira legua, e despois se mira ao noreste, na primeira, e con eso el despois pasaba a un esquema e facía mapas así. Resultado, claro, o resultado é este. Este é un mapa que fai Tomás López, o primeiro que fai de España en 1770, unha copia posterior, pero idéntica, é dicir, este mapa, e nos pode parecer que a forma xeral de España, pois a forma xeral da península, pois parece razonable, bueno, non é aquelas formas tan deformadas que podíamos ver en cartografía anterior. Pero se entramos no detalle, a mellor nas últimas filas igual non chegamos a verlo de todo ben, se chegamos ao detalle e vemos Galicia, pois a Galicia parece absolutamente comprimida, xa non quero encontrar o que, se non entramos ao detalle do que pode ser, non sei, a Ría de Vigo ou outras, bueno, é bastante disparatado, non? Entón, eso é o que había, e, por lo tanto, malamente. En calquera caso, Tomás López é máis coñecido por este mapa, non? No caso de Galicia, el fai
mapa de España, pero despois, posteriormente, comeza a traballar en detalle para facer, bueno, chega a publicar un atlas, vai facendo pouco a pouco hasta ter o conxunto completo e facer todo un atlas de España. E este é o mapa de Galicia, coñecido porque, bueno, o mapa que ten as antigas provincias daquela, non? E igualmente, se vemos algo de detalle, bueno, está mellor que Galicia xa é mellor parada que no anterior, evidentemente, pero ainda así entramos en algúns detalles. Bueno, pois, non sei, a Ría das Damas desapareceu, por exemplo, ou hai, digamos, algunhas deformidades pois bastante grandes, non? E o mesmo, por exemplo, a mí, por xa que estamos onde estamos, lóxicamente, por exemplo, a Ría de Cedeira aparece moitísimo máis grande que a de Coruña, cando realmente unha terceira, unha cuarta parte de Coruña, non? Entón, bueno, porque está utilizando trozos de mapas e o resultado, digamos, dese puzzle, pois é este tipo de produto. Entón, a necesidade, o que quería dicir, a necesidade é evidente. Sin embargo, hai un antecedente que si ten unha certa calidade, ten calidade matemática, está feito, tal como se apuntaba antes, no mundo da mariña, a matemática era moito máis importante, e a xeografía matemática era fundamental para poder estar ben posicionados, ben situado, e non cometer o erro de encallar o barco por ter unha mala posición. Entón, nos anos 1783 a 1788 levántase o Atlas Marítimo de España por Vicente Tofiño, que a pesar do apelido non é galego, era gaditano, creo lembrar. Sigue un método establecido por uns franceses, e o que vai a facer é, a través de unha serie de operacións marítimas e terrestres, vai a levantar toda a costa de España. E vai levantar utilizando dous tipos de mapas que veremos agora. Pero vai facer a través, como se contaba xa antes para outros traballos, a través de unha serie de triángulos continuados, coñecendo a base, digamos, coñecendo un dos lados dun dos triángulos e coñecendo os ángulos, pois van a conseguir dar exactitude a todo o conxunto. Vai facer unha serie de cartas esféricas, que como se chaman naquele momento, son cartas que teñen en conta a esfericidade da Terra. O que está facendo realmente son cartas en proxección Mercator, que é a proxección por excelencia para a navegación, é a proxección que non, digamos, desatende as distancias e desatende as superficies, ou a equivalencia das superficies, para gañar en conformidade, para que os ángulos medidos no mapa sexan iguais aos ángulos que correspondentes da realidade. E entón, bueno, pois fai unha serie de cartas esféricas para toda a costa española, e despois fai unha serie de cartas que chama planos, nese caso, no que xaman, digamos, é unha zona moi reducida do territorio, do mar, nese caso, na que pódese despreciar o efecto da esfericidade da Terra, non? E este é o caso, por exemplo, da carta que temos aquí, das rías de Ferrol, Coruña e Betanzos, que publica, na que vimos poder ver un detalle, que aquí temos a zona da ría da Coruña, na que, por certo, viñan as xacentes, pintadas daquela, eu digo polos tristes recordos dos baixos das xacentes, e na que aparece incluso, por suposto, aparece representado a illa de Santa Cruz. E como vemos, evidentemente, ten unha calidade bastante aceptable. Ademais, engade unha información novedosa, aparte do valor da sonda, que é algo
que é algo que xa se viña facendo, e o facía a través de unha serie de transeptos entre distintas puntas, de punta a punta, pois vai facendo, enviaban unha embarcación pois coa sonda para ver canto era o calado, pero engade, decían, algo novidoso que é a calidade do fondo, que é algo que pode resultar moi interesante, non? Se é area, se é pedra, se é fango, se é outro, algas tamén pintas veces. Ben, pois se estes son os antecedentes, chegamos ao momento que tamén se referiu en alguna das presentacións anteriores, e é que en 1808 a Suprema Junta Central pide a Rodríguez que se trasladare a Cádiz para preparar un informe sobre as operacións necesarias para a formación dun exacto mapa xeral de España e para un sistema uniforme e invariable de pesas e medidas. Afortunadamente, temos unha copia feita por Domingo Fontán, como decíamos antes, discípulo de Rodríguez, que se conserva na Fundación Domingo Fontán, 16 follas manuscritas. Non hai que pensar en, como outros textos a veces de papéis manuscritos, por exemplo, do século XIX, de unha cuartilla con poucas letras, senón que estamos falando de folio extenso con moito texto. Eso transcrito a máquina podrían ser mellor unhas 20 páxinas. Por lo tanto, o que quero dicir con eso é que con moito detalle podemos ler as instruccións que tiña previsto Rodríguez para a elaboración dese mapa, e que en poder de Fontán van a ser de alguna maneira, como veremos, continuadas ou atendidas por él. De todas esas moitísimas páxinas que decía, quería destacar, ainda que moi por riba, algunhas frases, non? É indispensable, di él, lógicamente, que se coñeza a latitud e a longitude de todos os elementos xeográficos a representar. Él fala de povos e de sitios, non? Pero en algún outro momento fala de obxectos, que é algo curioso, porque hoxe en día nos sistemas de información xeográfica, cando se fai cartografía por ordenador, falase precisamente igual de obxecto xeográfico, non? É unha coincidencia na terminoloxía. E di que hai que ligar os obxectos e puntos que desean marcarse na carta por medio de unha serie de triángulos. Unha serie de triángulos continuada en todas as direccións, é dicir, unha malla de triángulos que se extende por toda a superficie a representar. Os lados destes triángulos serán as verdadeiras distancias de uns obxectos a outros, e di que, bueno, coñecendo un ou dous lados destes, e coñecendo unha base ou dúas, con unha sería suficiente, pero veremos que ás veces propónse unha segunda base pois a certa distancia para comprobar que os cálculos manteñan a calidade. En medidas lineais, naquel momento fala de varas, fala de toesas. A vara castellana era a máis extendida, a vara son algo menos de 1 metro, son 835 milímetros. Bueno, pois sirven para o cálculo do longo de todos os demais triángulos. A partir desas bases, e iso é mesmo, denomínanse bases. E, por último, nos di que para determinar a latitud e longitude dos puntos e os obxectos que sirven de vértices aos triángulos, faise preciso determinar de antemán a altitude e a longitude dun deses vértices ou estacións por medio de repetidas observacións astronómicas. É dicir, cando menos hai un punto de toda esa malla do que debemos coñecer a posición astronómica exacta. E imos ver entón un pouco que é o que se fixo despois. Bueno, isto é o que finalmente remata sendo, esa era a idea, digamos, de Rodríguez, pero é o que se chega, que se conclúe en 1877, que é a primeira, a rede xeodésica de primeira orde da Península Ibérica, que, como digo, pois ainda
hubo que esperar pois bastantes décadas para conseguila. A esta rede de primeira orde superponse unha de segunda orde, terceira, non? Para, digamos, cubrirlo absolutamente todo. Pero no que xa podemos ver tamén que consérvase, e ademais así o di Rodríguez nesa memoria que sinteticei extremadamente, di que se podía aproveitar todo o que eles xa fixeran das medicións do arco de meridiano de Francia ata as Baleares, aproveitar, digamos, todas esas medicións. Quero destacar deste mapa dos puntos. Un que está aquí, porque os veremos despois, non? Un que está aquí en Lugo, nos arredores de Lugo, e outro que está ao sur de Toledo, que en Madridejos. Por que? Bueno, no caso de Madridejos, que o que temos aquí, esa é a base da cartografía española que se fai, que a vai facer o Instituto Xeográfico Nacional, o que agora é o Instituto Xeográfico Nacional, daquela era o Instituto Geográfico e Estadístico. Eles deciden que toda esa maraña de triángulos, esa rede de triángulos teña por base a que se mida aí en Madridejos, pero coñecedores do traballo de Fontán, digamos, de algo máis que me sucedeu despois, enlazan, comproban, ao chegar a Lugo, comproban que a base de Lugo, efectivamente, correspondía, digamos, mantiña, digamos, a calidade da rede, non? Que é o único caso no que fan esa segunda medida. De isto non hai por que tratar de perder a vista mirando dentro do fondo. O que quero destacar é que simplemente hai moitos paralelismos, algúns se apuntou aquí, entre Rodríguez e Fontán. Fontán, digamos, nace en 1788 e, por lo tanto, ten 18 anos máis novo, e eses 18 anos, que é prácticamente como unha xeración, o equivalente a unha xeración, pois é unha distancia que se mantén en moitos feitos repetidos ao longo da vida dele respecto ao mestre Rodríguez, non? En canto a, digamos, os dous van a ocupar a cátedra de matemáticas sublimes en Santiago, é dicir, Fontán sustituirá ao mestre na cátedra. Os dous, por exemplo, serán deputados en Cortes, os dous serán directores do Instituto Astronómico de Madrid, etc. Hai toda unha serie de paralelismos na que é evidente que Fontán, sin desmerecer que evidentemente tivese todos os méritos para ocupadas, está claro que, de alguma maneira, vai, se me permite a expresión, vai a rebufo do mestre, non? É dicir, aproveitase lógicamente desa experiencia previa e, pois, consigue toda unha serie de digamos, de posicións que, de alguna maneira, siguen a estela do mestre, non? Non me quero parar porque senón sei que me podo perder nos detalles. Temos destacado tamén que, o decía antes Tino e o decía Ana, que tanto José Rodríguez como Fontán tiveron unha relación como mestres de unha serie de figuras, de Ramón de la Sagra, Casiano del Prado. Curiosamente, dúas figuras que teñen tamén moito que ver coa cartografía. Ramón de la Sagra é responsable dun mapa da illa de Cuba, que se inserta como se chamaba, Historia Natural, Política e algo máis da illa de Cuba, non? Historia Natural, Política e Geográfica, creo que era, da illa de Cuba.
E Casiano de Prado é o responsable do mapa xeolóxico nacional, a él se lle encarga, non? Por lo tanto, digamos, a relación coa cartografía mantense aquí. Pero sí quero destacar que hai toda unha serie de figuras pouco coñecidas, incluso tampouco coñecidas, que non coñecemos nin a súa cara, como pasa moitas veces nestas épocas, que son, de alguna maneira, un apoio sine qua non, para a carta, para Fontán. É dicir, Fontán non podería ter levado a cabo o seu objetivo de levantar unha carta precisa de Galicia, xa que non podía facelo de España. Bueno, encargaron a él tamén o mesmo, pero non conseguiu facelo, pero si o fai de Galicia. E quen están aí? Bueno, pois unha serie de figuras como os irmáns Domingo e José Lareo, o seu irmán Andrés Fontán, abogado en Noia, que é quen lle facía as medicións barométricas que despois comentaremos, José Dionisio Valladares, o pai de Marcial Valladares, o do vocabulario galego, que pois, tamén, digamos, o acompañaba en moitas das saídas de levantamento, o Manuel Rufo, o Alejo Andrade, unha serie de figuras que o apoian, que o acompañan nos traballos ou que lle elaboran, como o Lareo, que lle elabora as perchas para facer a medición da base, pero, bueno, eso verémoslo despois. Entón, Fontán, como decía, a quen lle encargaran tamén, digamos, facer un proxecto de mapa de España, e, ao fin e ao cabo, o que fai é, digamos, dar continuidade ao proxecto de Rodríguez, ao non conseguilo, el, digamos, imbuído por esa idea de que é necesario para o progreso, toma a decisión de iniciar o mapa, a pesar de que non conta con, digamos, con apoio oficial. Simplemente consigue que a universidade o licencie para estar, digamos, por tempadas no campo, facendo o levantamento, e faino convencido de que a solución aos problemas de desenvolvemento de Galicia, así o deixa escrito en diversos documentos, especialmente os problemas de comunicación e organización precisan da existencia dun bo mapa do territorio. A él, en distintos momentos, como veremos, se le encarga pois, a delimitación das provincias, ou a delimitación dos partidos, ou a delimitación de concellos, ou o trazado das novas vías de comunicación coa meseta, e di que dificilmente vai poder facelo se non ten un mapa preciso. Entón, desde 1817 a 1824, seguramente de unha maneira irregular no tempo, pero durante eses 17 anos vai a levantar a carta xeométrica. Pero tamén durante este tempo, sobre todo durante o trienio liberal, pois vai a ter algunhas encomendas. Encárgaselle, bueno, vai estar na Comisión de Estatística de Galicia, en a Diputación Provincial de Galicia, do trienio liberal, no que se encargan esas tarefas de división administrativa que decía antes. Vai a participar, e é algo que quero despois comentar con un pouco de detalle, xa direi por qué, vai a participar tamén no Dicionario Xeográfico de Sebastián Miñano, un dicionario xeográfico cuestionado no seu tempo por alguna figura, especialmente un divulgador, periodista, divulgador, tamén deputado en Cortes, que era Fermín Caballero, que atiza contra Sebastián Miñano duramente, e vai a participar, como decíamos, na organización territorial, división en partidos e provincias. E todo isto ata que por fin se consigue a publicación da carta en 1845. En todo ese proceso, e aquí onde queremos xa un pouco entrar xa nos aspectos máis científicos da obra, pois primeiro acopia instrumentos, necesita instrumentos. Estiven buscando durante varias horas a foto do metro por internet, non houve maneira. Acopia instrumentos a través da universidade, encárgase a compra de algúns destes instrumentos en París a través de José Rodríguez, teodolitos, sextantes, o metro de Fortín, barómetros,
encarga a construción das perchas para a base aos irmáns Lareo. Na memoria a que facía referencia antes, que era extensa, pois aí a veces entrase con moito detalle na luz destes elementos. Pois as perchas deben ser de pinabete de Holanda, porque a fibra é a máis alongada e máis dura posible, hai que embebelos en aceite para que despois a humedade non os afecte, non modifique a longitude, non se produce a torsión, hai un tipo de barniz, bueno, todo tipo de detalles, pero o digo porque non vou poder entrar neses aspectos, non? Entón, hai este un sextante de peto que hai agora no Museo de Pontevedra, este é o que chaman teodolito que hai na Facultade de Historia en Santiago, ainda que eu non me dedico a instrumentos, pero teño a sospeita de que iso é o que chaman, como se un círculo repetidor, creo que se chama nun sextante, pero, bueno, porque ten dos miras, tería, bueno. E entón, pide, como decíamos antes, que se construan 4 perchas, por visto, non se conservan, ainda que parece que estiveron, eso sabes ti, que estivera, creo que no Pazo do Marqués de Ombreiro en Lugo, parece ser, pero non houve maneira de atopalas, e creo que a vez restauraron o Pazo hai poucos anos, e se estaban no fallado, alá foron. Entón, construíse as perchas, parece ser que 2 de 4 metros e 2 de 3,5, e con eso lánzase a construir, digamos, a base, a primeira rede de triángulos, depois conformar o resto do mapa. Necesitamos, como decíamos, unha rede de triángulo, unha base, imos ver que vai facer 2 bases, unha primeira na proximidade de Santiago, depois outra en Lugo, necesita a posición exacta dun vértice, e iso é as medicións que vai facer da Torre de Reloxo de Santiago, da Catedral de Santiago, e un aspecto importante que é a altura das estacións. Efectivamente, estábamos falando na presentación anterior de Ana, estábamos falando da necesidade de convertir, digamos, todas as medicións á superficie do esferoide, e, polo tanto, se estamos facendo unha medición a 400, a 800 ou a máis metros de altitude, temos que convertir despois esa medición, que por outra parte é unha medición rectilínea, temos que pasala a curva correspondente do elipsoide. E para reducir a altura na que se está facendo, na que temos a estación de medida, normalmente do cumio dun monte a outro cumio, non? Pois temos que coñecer a altura, e ímolo facer a través de 2 posibilidades. Unha sería o teodolito, pero para longas distancias e ángulos moi agudos, como se nos dixo, non se debe aplicar. Para distancias cortas e tendentes importantes sí, pero para distancias longas e ángulos moi agudos non, porque o mínimo erro vai a ter unha repercusión moi grande. Por eso se nos decía preferiblemente tamén para os triángulos medidas de triángulos equiláteros, ou decía na memoria rectángulos isósceles. Bueno, axustado sempre o que se poida, non? E a outra posibilidade é o barómetro e o termómetro para axustar, non? Despois, como digo, falaremos de como facía, de como creemos que facías. Entón, Fontán fixou as alturas sobre o nivel do mar en Noia. Esa é outra. Hoxe en día, a cartografía española toda, é dicir, da igual, a aquí, cando miramos no mapa a altura as curvas de nivel e as altitudes respecto ao nivel do mar aquí en Oleiros, é respecto ao nivel medio mar en Alicante, porque iso é o nivel cero da península.
Entón, en aquel momento, bueno, pues como evidentemente non había establecido ningún cero, utiliza, digamos, crea o seu propio cero en Noia. Para eso, o que consigue é, digamos, enlear ou comprometer a seu irmán Andrés, que vivía en Noia, que facía as medicións de temperatura e de presión atmosférica todos os días en Noia, creo que era ás 9 da mañá, ás 12 e creo que ás 5 da tarde, non me lembro. Facía unha serie de medidas a unhas horas preestablecidas e así el sabe, bueno, pois, por eso temos tamén registros desa época, non? En 1817 obtén, mediante observación astronómica, a longitude, latitude e azimut da torre de reloxo da Catedral de Santiago, coa maior exactitude posible, con varios centros de medicións. E, por tanto, temos ese vértice que pedíamos. En 1820 mide unha base de 2.744 varas, aproximadamente 2.291 metros, na estrada de Santiago a Coruña, entre forma bis e Busaco, para os que ainda fan a ruta Santiago pola estrada, pois a altura da Xionda, máis ou menos. Non quere decir que non poda estar facendo medidas entre 1817 e 1820. Podes estar facendo todas as medidas de ángulos que queiras e podes estar desenvolvendo, digamos, toda a rede de triángulos, simplemente que como non tes a base, non podes convertir todo eso todavía en distancias. De feito, na carta de Fontán, que seguramente todos temos un pouco en mente, que vimos antes, nesa carta, no ángulo superior dereito, hai unha carta máis pequeniña que é o mapa de Galicia a escala 1.800.000, na que, e isto é un detalle dese mapa, na que está representado toda a rede de triángulos digamos, do mapa. E vemos como nos arredores de Santiago tivo que facer pois toda unha serie de medicións moito máis precisa, de triángulos moito máis pequenos que os propios da rede de primeira orde, para trasladar progresivamente, digamos, esas medicións á rede principal e coller a base de forma bis e Busaco e coller a posición exacta da torre do reloxo. Mentre se sigue facendo o mapa, en 1823 remata xa as provincias, o que despois serían, porque aquela ainda non existían, as provincias de Coruña e Pontevedra, basicamente ten, digamos, a metade occidental de Galicia, e en 1826 publica un adianto parcial da súa carta, así é como ven recollido normalmente na bibliografía, publica un adianto parcial da súa carta no Dicionario Xeográfico Estadístico de España e Portugal de Sebastián Miñano. Publica, aparecen nese dicionario varios mapas de Galicia. É un dicionario que non ten moitos mapas, hai algunhas outras localidades da península, pero Galicia aparece máis representada. E aparece que di el das rías de Coruña, Betanzos e Ferrol, aparece outro que veremos a continuación, da ría de Noia, e depois aparece un de ría de Vigo, ría de Pontevedra, ría de Viveiro, pero non aparecen co nome de Fontán. Entón, hai quen di que son de Fontán, e personalmente creo que non, porque se ele non quiso que fora o seu nome, nestes puso o nome, nosotros non os puso, pois por algo. O sea, e a mí veremos despois seguramente por qué. Porque incluso eu atreveríame a decir que non é un adianto a carta de Fontán. Este pode que, ainda podería serlo, como veremos, pero non o seguinte. Que si ten algo de detalle, ten unha certa calidad, ten unha serie de información respecto á parte terrestre, e este outro que é o da ría de Noia, fixarvos que o norte está no lado esquerdo,
está rotada para encaixar no formato apaisado do papel. Bueno, pois veremoslo despois con un pouco de detalle. En 1828, cando está traballando na parte das provincias de Lugo e Ourense, mide unha segunda base, a base do Corgo, na estrada de Lugo a Castilla, entre a Peneda e Gumián. Neste caso, unha base moi longa, unha base de 5.975 varas, prácticamente 5 kilómetros. E que, como decíamos, aparecerá referido posteriormente nalgúns traballos de cartografía española, incluso aparecerá referido, como veíamos, na rede de primeiro orde do Instituto Xeográfico e Estadístico en 1877, digamos, recoñecendo, digamos, a importancia desta medición. Traballa ata o remate e a presentación dun manuscrito en 1834, presenta o manuscrito ante a raíña gobernadora María Cristina de Borbón. Este é un escaneo que fixen da copia facsímil que hai en moitos sitios, teño unha, o digo porque o original ten algo de cores, pero o facsímil como se diría, en bitonos, e, por lo tanto, non ten, digamos, esa gracia que ten o original manuscrito. Pero, en calquera caso, da idea, efectivamente, un mapa que xa ten, que se recoñece claramente prácticamente con toda a información. E a aspiración de Fontán, cando presenta, realmente el fai dúas cousas. Por unha parte, ele o presenta ante a raíña gobernadora para ver se consigue que o publiquen, e si afirmativamente acceden á publicación. Despois terá problemas en canto aos dereitos, ao número de copias, incluso, bueno, se había aí a retención dos envíos, que moitas veces tiña que adelantar pagos ao impresor. Bueno, pero ao marxe de todo eso, efectivamente, consigue que se publique, ainda que tardarán 11 anos a publicación. El presenta este manuscrito en 1834 e non se publica ata 1845. Consérvase algunha das minutas, moi poucas, bueno, consérvase moitos esquemas moi sinxeros na Fundación Domingo Fontán, pero, por exemplo, a Universidade de Santiago ten un par de minutas como esta, a máis tratei de superpoñer máis ou menos ao mesmo tamaño a mesma zona, pois na que, bueno, pois por aquí estaríamos, non? E que nos dá idea un pouco tamén da complexidade. Podemos ver aí que hai toda unha serie de pequenos símbolos de colores, facía recorte de tela ou de algún material para representar o que despois vai a ser, pois, que se é unha parroquia, se é a capital do partido, que se é de tal ou de cual categoría, digamos, a localidade, non? O digo porque é das poucas cousas que temos para reconstruir como foi o proceso de construcción da carta. Neste detalle que non sei, que está un pouco claro demais, vemos o que é a Ría de Bayona, temos aquí Cabo Silleiro, temos aquí o Monteferro, estaría, digamos, a zona da Ría de Bayona, e era un pouco por compararlo con que despois realmente efectivamente ten moita máis calidade para distinguir, porque é un grabado limpo, un grabado ben contrastado, que é a carta grabada en París por Buffard e impresa por Lemercier. Buffard é o grabador e Lemercier é o impresor. E aproveito para decir que por que en París? Bueno, pois novamente porque non hai grabadores de calidade en España. Aquel intento que hubo do Marqués de la Ensenada, pois é decente que xa efectivamente desaparecera e non había alguén que o sustituíra. É un grabado sobre pedra litográfica,
Son litografías, xa non é un grabado en cobre como os anteriores mapas, e Bufar é o grabador do mapa de Cuba que falábamos antes de Ramón de la Sagra, realmente, pero é anterior ao mapa de la Sagra, é anterior ao mapa de Fontán. É dicir, quen lle abre a porta seguramente a Fontán para gravar con Bufar é Ramón de la Sagra, non? Pero a rede neste caso non de triángulo, senón de persoas tamén funciona. Ben, hai diferencias, o poño a través das carteras, non é que cambie só as carteras, esta cartera do manuscrito e esta cartera do grabado, senón que tamén hai diferencias entre o grabado e o original manuscrito. Eu, digamos, cando traballei hai algún tempo xa neste tema, fixen varias comparacións e comprobei que, efectivamente, hai toda unha serie de diferencias. A mí levábame a pensarle si era posible que esas diferencias fosen producto de que Fontán, xunto co grabador, indicaba de cambios que quería facer, non parece o método máis adecuado, ou ben, si é que me faltaba, ou nos faltaba, un segundo manuscrito. Comuniquei estas dúbidas ao tataraneto de Fontán, que viven en Madrid, que son os titulares da Fundación do Amigo Fontán, e díxeme que sí, que efectivamente que había 2 manuscritos máis, non un, non ese segundo que eu decía, non había incluso un terceiro manuscrito, pero que non podemos disfrutar porque non hai oportunidade, digamos, de que o exponen. E volvamos ao que decía antes, porque precisamente teño boa relación con a familia, cos tataranetos, pero eles posiblemente forman parte dese grupo de persoas moi celosas coa figura de Fontán e que, digamos, defenden que a súa autoría sobre elementos que, dentro do meu punto de vista, non son de Fontán. Eu vou facer a través de este plano da Ría da Arousa que veíamos antes. Se collemos o plano da Ría da Arousa e o rotamos para poñelo ben, agora pasei aquí á esquerda, agora sí, aquí temos o Grove, a península do Grove, temos a illa, temos a ría, e o que vexo é que exactamente a liña de costa desta carta náutica de 1795 aproximadamente, igual equivoco un par de anos, que é unha carta de alguén moi vinculado a Coruña, que é Eustaquio Giannini. Esta é a carta de Eustaquio Giannini para a Ría da Arousa. Ten que ver con máis detalles. A Ría da Arousa é unha ría complicada, é unha ría mala de navegar, agora con motor navegase moito mellor, pero como está chea de escollos, de cons, de laxes, pois era perigosa, especialmente perigosa para a navegación a vela. E Tociño, sabendo ese problema, pois cando está facendo toda a cartografía da costa galega, fai a Ría de Vigo, fai a de Pontevedra, salta a Arousa e aí non entro, vou a Arenolla e sigo facendo todas as rías, absolutamente todas, menos a Arenolla, porque non vou perder aí a fragata, non me interesa, non? Pero entón o completa Giannini. O que quero dicir é que inequívocamente o perfil de Costa é o perfil de Giannini, pero é que iso a máis é normal. Na historia da cartografía, a cartografía náutica en xeral vai sempre por diante da cartografía terrestre, e o que fan os cartógrafos terrestres escollen o perfil de costa da cartografía náutica e eles completan con toda a parte terrestre. Un modelo de traballo habitual. E ademais, como podemos ver, porque isto é o que está publicado nos dicionario de Miñano, a carta manuscrita non se corresponde, que Fontán, cando fai despois a súa carta
cando fai a súa carta manuscrita, fai un perfil de Costa que é claramente moito mellor que este que tiñamos de Giannini, e no grabado, pois outro tanto. Quere iso decir que Fontán, cando fixo depois a versión definitiva da súa carta, fixo mellor a Costa? Non. A Costa está tamén collida neste caso, mal de tempo. Pois arrebatando, xa. Perdón. Copia de Ignacio Fernández Flores. Xa non me paro. Algúnas características da carta rapidamente. A escala, un centímetro. É unha escala de número redondo. É unha consecuencia natural do sistema métrico. Anteriormente, a veces, as cartas eran unha milla terrestre, unha milla náutica, da realidade, pois represéntase por unha pulgada, por exemplo, e iso dá uns números imposibles, un número 1 a 63.600, bueno, e iso, mentres que o sistema métrico tende a este sistema. Por suposto, engade unha serie de cartas náuticas, unha serie de escalas gráficas. Estamos falando dunha carta que mide 2,15 metros por 2,34 metros. Proyección modificada de Bond, unha proxección cónica propia das latitudes medias, adecuado. Utiliza o meridiano de San Fernando en Cádiz, ainda que engade datos sobre o meridiano de Ferrol, racha por suposto, con outros meridianos como o de Greenwich ou o de París, pero racha con a tradición histórica de utilizar o meridiano da Illa de Ferro, por exemplo. Bueno, a triangulación xa vimos. Aquí temos pintada a triangulación principal, e eu si quería decir que tomeime as molestias de ver no manuscrito como facía as operacións para reducir a altura, para medir a altura barométrica. Non cheguei a unha conclusión definitiva, porque, bueno, non atopo as indicacións e, por lo tanto, o único que pude é tratar de de identificar cales eran os valores. Utiliza os valores de mostrarse en olla e da estación na que está, presións, temperaturas corrixidas que non sabemos como fai, unha serie de factores de corrección que emprega. Pero, a modo de exemplo, con este caso que vos digo, que é a estación de Montouto, no caderno de Fontán di 782,7, utilizando a ecuación de Laplace original, a min sairían en 775,35, unha das modificacións, a ecuación de Laplace simplificada, saían en 777 e actualmente o mapa topográfico nacional da 769. Estaríamos dentro da marxe de 2% de erro, que, bueno, fixen o Excel para 258 estacións nas que coincidían todos os datos, e o 63% das estacións teñen un erro inferior a 2%, pero entre as outras hai de todo. Hai algunhas que son imposibles e non pode ser, non é que sexa un erro, aquí falla algo máis, non? Se hai valores, quédame traballo. Pero bueno. É algo moi importante. En o mapa di que son 935 metros, e isto é algo curioso. Chocoume moitísimo descubrir isto, e é que Fontán calcula as altitudes en metros, pero despois para o mapa se convierte en varas. É dicir, é como se non está de todo convencido do sistema métrico decimal. Por si acaso, eu falo no que todos entenden, non? Pero bueno, foi do que máis me chamou. Utiliza un sistema para o relevo por normais, non utiliza diapasóns dependentes, bueno, utiliza moitísimos signos convencionais, e hai unha licencia na carta, e esta sí que pode que sexa do grabador, que pon Porta de Conde, Patria do autor, é dicir, non aparecía no manuscrito, pero sí no grabado, o lugar de onde
onde nacera Fontán. Bueno, despois, xa remato, despois hubo moitos que tiveron que herdar del, os mapas de Coello, os mapas para a construcción do ferrocarril no que ele participou, ou despois algúns enxeñeiros como Rumba para o ferrocarril Compostelá, e hai toda unha serie, e incluso dentro do século XX hai copias fotográficas normalmente reducidas a escala, normalmente collen o mapa a 11.000 e o reducen a metade en X, a metade en Y, a unha cuarta parte de superficie mediante fotografía. Esta é a copia do General Rubín que se conserva na Biblioteca de Santiago. Hai máis, teño visto máis copias, na que simplemente pintan por riba o ferrocarril, novas estradas e utilizan a base de Fontán. Non é necesario concluir, rematamos. Bueno, pois imos rematar a xornada, a última intervención. E nos acompaña Carolina Martín Albadare. Sí. Carolina es doctora en Biología, científica titular del CSIC, adscrita al Museo Nacional de Ciencias Naturales en Madrid, dirige el Grupo de Historia y Documentación de las Ciencias Naturales. Investiga en torno a periodos, hechos, instituciones y personajes con un significado singular en las ciencias naturales en España, permitiendo la comprensión del desarrollo general de estas en nuestro país. Participó en muchos proyectos de investigación, siendo investigadora principal en 5 de ellos, tiene muchas publicaciones. Sus publicaciones sobre todo se centran en precisamente la historia del Museo de Ciencias Naturales de Madrid, ¿no? Realmente en ese sentido lo conoce muy bien. Lo actual, aún acaba de publicar un artículo hace pocos días, y el pasado, ¿no? Precisamente con Soraya Peñas el artículo sobre el museo, ¿no? 1970-1985, a partir de testimonios orales. Esto es importante, ¿no? Lo comentábamos el otro día. Ella lleva allí 40 años. Por lo menos. Y entonces percibió que era muy importante sacar testimonio de las personas que anduvieron por allí para conservarlo, para también construir la propia historia. A veces nos despistamos de esas cosas y luego cuando esa gente desaparece, pues lo echamos en falta. Bueno, yo te agradezco especialmente que aceptaras la invitación. Cuando la llamé me dijo, José Rodríguez, ¿quién es ese? Pero después sí que se dio cuenta, bueno, ya le sonaba algo en realidad, se dio cuenta un poco de que ese señor pues tuviera algo que ver con el museo y se fue animando y fue encontrando cosas y creo que nos puede... Porque todo lo que hablamos hasta ahora pues fue de José Rodríguez en Santiago, en el extranjero, pero él desde el año 19 hasta su muerte es director, bueno, no todo ese periodo, profesor del Observatorio de Astronomía de Madrid, participa en el museo, por lo tanto, ese periodo de su vida es muy importante, ¿vale? Muchas gracias. Buenos días. No sabía nada de José Rodríguez. Nada. Así que he aprendido muchísimo. Yo quiero agradecer a todas las instituciones implicadas en este homenaje al científico José Rodríguez, en especial a CETA y a su personal que también me están tratando. Pero un reconocimiento especial al profesor Fraga, que, como ha contado, un día me llama y dice, Carolina, ¿quieres hablar de José Rodríguez y del Real Museo de Ciencias Naturales? Digo, pues si no sé nada, yo de José Rodríguez. Pero bueno, aquí me tienen. Yo les voy a hablar efectivamente de los últimos años de actividad científica de José Rodríguez, que los pasa en Madrid, vinculado al Real Museo de Ciencias Naturales. Y va a haber como 3 partes en la charla. Primero les voy a hablar del Real Observatorio, luego de la actividad de José Rodríguez en este observatorio y finalmente cómo se vincula con el Real Museo, qué conexión tiene, pero lo voy a hacer con una especie de paseo que vamos a dar con José Rodríguez, visitando las 2 grandes instituciones que forman el Museo de Ciencias Naturales, que es el Gabinete de Historia Natural y el Jardín Botánico. Como son nombres muy largos,
yo me voy a recibir a Museo de Ciencias Naturales, Jardín y Gabinete. Y observatorio, claro. Primero les sitúo dónde está el Real Observatorio en Madrid. Bueno, seguro que lo conocen. Está situado muy cerquita de la estación de Atocha, que es este plano que les traigo aquí. En el círculo está el observatorio. En 1785 Carlos III decide que Madrid tiene que tener un observatorio. Ya había uno en Cádiz, en San Fernando, pero quiere que haya uno aquí en Madrid. Y deciden que el mejor sitio para realizar esas observaciones del cielo son los Altos del Buen Retiro, en un cerro que se llamaba San Blas. Entonces, esos jardines pertenecían al Palacio Real. Lo crea en 1785 este es un alzado del arquitecto que diseña el edificio, que es Juan de Villanueva, que hace muchos de los edificios que vemos en Madrid. 5 años más tarde comienza su construcción. Y otro tema importante de por qué ese observatorio está aquí tiene que ver porque la zona donde iba a estar quieren que sea la colina de las ciencias o eje de las ciencias. ¿Y por qué, no? ¿Por qué ese nombre? También en 1785 Carlos III decide que se construya un edificio que albergaría el Gabinete de Historia Natural por un lado y la Academia de Ciencias por otra. ¿Y dónde lo quiere hacer? Lo quiere hacer al lado de donde estaba entonces el Jardín Botánico y al lado de donde va a edificar también el observatorio. De manera que en un sitio relativamente cercano, vamos de aquí hay 1 kilómetro, no hay nada, y va a tener 3 grandes establecimientos, 4 instituciones dedicadas a las ciencias. Esto era lo que se iba a llamar la colina de las ciencias o eje de las ciencias, en lo que entonces se llamaba el Salón del Prado. Bueno, les traigo una pequeña notita ahí del paisaje de la luz, muy reciente Patrimonio de la Humanidad, declarado en 2021, que entre las argumentaciones que se hacen es que esta zona iba a ser un importante eje en aquellos años ilustrados para la ciencia. ¿Qué tareas tenía encomendadas el observatorio? Tenía encomendadas tareas y responsabilidades en 3 áreas. Por un lado, la observación de los fenómenos celestes. También era una institución que se iba a dedicar a dar clases de astronomía, tanto de tipo teórico como de tipo práctico. Y durante unos años también le encargaron la composición del calendario. En 1796, que aún no estaba terminado de construir el edificio, el gobierno tiene mucho interés que sea una institución moderna y que se pudiera codear con otras instituciones de la época. Y encarga al mejor constructor de telescopios de la época, a William Herschel, que era un germano-británico que estaba entonces en Inglaterra, la construcción de un gran telescopio. Ese telescopio que él construye para el Observatorio de Madrid va a ser el segundo mayor de toda la época. Solo había uno aún más grande. Llega al puerto de Bilbao en 1802 y claro, viene por piezas. Lo cargan en mulas y a lomos de mulas llega a Madrid y lo terminan de instalar 2 años más tarde, en 1804. Viene acompañado por 12 láminas donde va indicando el constructor cómo se tienen que ensamblar las piezas. Como cuando vamos a IKEA y compramos un mueble, ¿no? Todas las piezas, la llave Allen y las instrucciones, pues esto es lo mismo. El mes pasado estuve en el observatorio y me parecía muy bonito que vieran, bueno, cuando vayan a Madrid tienen que visitar el observatorio, que es una preciosidad. Hicieron una réplica exacta a finales del siglo XX de ese telescopio. Si se fijan, estas son las personas, el tamaño que tiene este telescopio. Este tubo, el tubo mide casi 8 metros de longitud y es impresionante, está hecho
de madera y hierro, o sea, exactamente igual que el que tuvieron a finales del siglo XIX. En la foto de la derecha ven uno de los dos espejos de cobre que llegó acompañando al telescopio. Solo necesitaba uno, pero tenía un segundo por si ocurría algo con el primero. Son unos espejos enormes de 61 centímetros de diámetro. Esas piezas se pueden ver en el observatorio. No es fácil visitarlo en el sentido de que son siempre visitas guiadas. Tiene uno que apuntarse, a veces no hay sitio, pero de verdad que merecen la pena porque los guías son profesionales, son los propios investigadores del actual Observatorio Nacional y Geofísicos los que te enseñan las instalaciones, te cuentan la historia del observatorio y tienen un montón de instrumentos de la época que puedes ver en exhibición, muy, muy interesante. Bueno, volvemos a épocas un poquito más remotas que en mayo pasado. En 1808 el edificio todavía no está terminado. No faltaba mucho, parece que solamente faltaba por acristalar el templete este que ven aquí arriba. En el pórtico hay unas columnas y querían poner un par de estatuas. Gea, la diosa de la tierra, y a Urania, que era la musa de la astronomía y la astrología. Había 9 personas que trabajaban en el observatorio. Un director, había unos profesores de astronomía práctica y de observación, astronomía teórica, el encargado de la observación por el telescopio y algún ayudante. Este otro telescopio que vienen aquí, hay 2 que se conservan en el observatorio, son mucho más pequeños que el primero que les he enseñado, pero están los originales perfectos en el observatorio. Y bueno, ya se imagina, 1808, la Guerra de la Independencia, entran las tropas francesas y destruyen el precioso edificio que estaba aún sin terminar, pero que ya se hacían observaciones, porque el telescopio no estaba, al parecer, cuentan que lo querían poner encima del edificio, pero está separado el edificio, ya habían hecho observaciones y mediciones. Destruyen libros, destruyen el gran microscopio, lo destruyen porque parece necesitan madera para calentarse y de madera era el microscopio. Necesitan munición y tienen hierro y al parecer el gran telescopio, el tubo, sirve de cañón. Convierten el edificio en un polvorín, un desastre. Afortunadamente, algunos instrumentos del observatorio se consiguen guardar. Primero se guardan en los Reales Estudios de San Isidro, un edificio muy cercano a la Plaza Mayor, no demasiado lejos de esta zona del Retiro, y en 1816 cambian esos instrumentos y los guardan en el Real Museo de Ciencias Naturales, en concreto en las dependencias del gabinete. Y ahora es aquí cuando entra el museo y les explico un poco la conexión. Hasta 1815, Jardín Botánico por un lado y Gabinete de Historia Natural por otro. Deciden entonces que las enseñanzas dedicadas a ciencias naturales se debían reunir y, junto con el laboratorio de mineralogía y el de química, crean el Real Museo de Ciencias Naturales, uniendo las dos instituciones. Y ese año, yo entiendo que debido a la situación general que en cuanto a ciencia hay en Madrid, nos encontramos con unas instituciones que están dañadas por la guerra, tanto el observatorio como el jardín botánico, hacen que la tutela del observatorio también recaiga en la junta que dirige el Museo de Ciencias Naturales. Es una junta que llaman Junta de Protección, está formado por una serie de profesores del museo y del jardín botánico y llevados por el ministro de Estado a la cabeza. De alguna manera yo les pongo ahí que parece que consiguen de alguna forma una virtual colina de las ciencias,
no consiguen hacerla físicamente porque, bueno, se me ha olvidado comentarles, pero seguro que lo saben, el edificio al lado del Jardín Botánico es el Museo del Prado. Le hicieron en 1819, deciden, gracias a la segunda mujer, ¿no?, de Fernando VII, que lo van a dedicar a pinturas. Y desde 1819 es Real Museo de Pinturas, actual Museo del Prado. Pero bueno, virtualmente consiguen su colina de las ciencias. Segunda parte. Vamos a ver qué hace José Rodríguez como director del observatorio. Bueno, yo después de oír a los anteriores ponentes, desde luego era un hombre inquieto. Y creo que el adjetivo así como más actual es que era muy intenso, ¿no? Creo que era una persona muy crítica, da la impresión de que se mete en todos sus emprendimientos de una manera muy intensa. Bueno, sabemos que era un gran estudioso y que le interesaban muchísimas materias. Catedrático en la Universidad de Santiago, imparte astronomía en París y también luego en Madrid. Y entiendo que por sus características y su buen hacer es el científico perfecto para que fuera director del observatorio e intentar remontar esa institución que había quedado tan dañada. Le hacen en 1819 profesor de astronomía del observatorio. Da sus lecciones de astronomía martes, jueves y sábado a las 12 en las dependencias del Gabinete de Historia Natural. Ahí hay otra fecha, 1822, que también se ha hablado de la creación de la Universidad Central. Al igual que ocurre con el Real Museo de Ciencias Naturales, la Universidad Central nace con la reunión de los estudios de San Isidro, la Universidad Alcalá de Henares y los que se hacían en el museo y crean esa Universidad Central que Madrid no tenía. Santiago sí tenía, pero Madrid no tenía. Y bueno, les traigo una primera imagen de uno de los manuscritos que ahora mismo se conservan en el archivo histórico del Museo Nacional de Ciencias Naturales, que somos, digamos, el descendiente directo del Gabinete de Historia Natural. Durante estos años, la Junta de Profesores que rige tanto el gabinete como el observatorio, toda esa documentación está en el museo. Y además se puede consultar online porque está digitalizada y te puedes bajar la documentación. ¿Qué hace José Rodríguez en el observatorio? Pues ya se pueden imaginar todo lo que le toca hacer a un director, que entonces era él y nadie más, pero le tocaba de todo. Esta es una hoja de las cuentas del observatorio de esos años, 1821, 22 y 23. Hay otra imagen de otro de los telescopios que vi el mes pasado en el observatorio. Y nada, en este pequeño recorte se puede ver, por ejemplo, diferentes cantidades dedicadas en la primera línea a una pensión que dan a doña Rosa Olay por medio año, 1.350 reales, a diferencia del sueldo del director que por medio año recibe 14.000 reales, no está mal. Y 25.700 que utilizan para las obras de reparación del observatorio. José Rodríguez yo creo que no hace más que pedir a la Junta de Profesores que por favor se ocupen del observatorio, ¿no? Se ocupa hay notas pidiendo reparación, en este caso de 2 péndulos astronómicos, quejas por la falta de interés que se tiene porque el observatorio vuelva a ser funcional. Por ejemplo, en esta nota dice: en el citado observatorio no hay hoy día más empleado que el profesor de astronomía del museo, que era él, y un guardia provisional para que impiden roben las maderas y plomos. Vamos, una pena de situación. A mí, en este sentido, que lo hemos estado hablando también, pues me extraña esas buenas conexiones que tiene José Rodríguez, cómo no fue capaz de decir, venga, yo voy a sacar adelante esta institución.
se queja otras veces de que al Museo de Pinturas le dan un presupuesto mucho mayor que a él, que oye, que por favor que no le deis tanto a él, que me lo deis a mí para el observatorio, pero bueno, yo creo que no consigue demasiado. Se ocupa durante un tiempo de la realización del calendario, traigo aquí dos portadas, la de 1822 y 1823. Él no está nada contento con que tenga que hacer semejante encargo, se queja de que no le han aumentado el sueldo, que lo tiene que hacer, tiene problemas con un impresor y bueno, parece que tiene que poner de su bolsillo en un momento determinado 5.000 reales, que debía ser una cantidad desde luego importante. Y bueno, a su amigo Julián le escribe en 1821: la formación de los calendarios para las provincias me obliga a seguir aquí atado como el perro. A ver, yo de verdad que le visualizo, ¿no? Me imagino como un señor que tenía muy claro lo que quería y lo decía con contundencia. ¿Qué más hacía? Pues recibía encargos de la Junta de Protección. En el primer caso parece que querían tener más extensión de terreno dedicada al observatorio y se lo piden a él, que lo hace con un arquitecto. Por supuesto, otra vez, más presupuesto, por favor, para acelerar las obras del observatorio, que se estaban dilatando muchísimo. Pide materiales para sus clases de astronomía, como una petición de libros. Y sigue queriendo seguir, como hemos visto a lo largo. Yo creo que es que era un hombre inquieto, no se quería quedar mucho tiempo en el mismo sitio. No sé si era espía o no, pero bueno. Pide bien, ¿no? Que durante sus vacaciones de verano, que por favor, que él quiere ir a ver otros establecimientos científicos. En ese sentido, a mí me parece un acierto, ¿no? Una persona que se forma, que quiere ir a ver lo mejor de lo mejor para poder imitar y traerlo a España. En este caso quiere ir a ver escuela de minas y observatorios astronómicos. Este es un recorte que les he traído para que vean. Ayer también hablábamos de su letra y de su firma, la firma historiada que tiene José Rodríguez. Y bueno, ahora vamos a hacer un ejercicio imaginativo, le vamos a acompañar por las calles de Madrid en un hipotético día que me voy a inventar para ustedes. Y vamos a utilizar este callejero, que es un poquito posterior a cuando él está en Madrid, pero vamos, entiendo que el callejero va a ser muy parecido. Y vamos a ver, bueno, un poco lo que yo me imagino de cómo se relacionaba fundamentalmente con el jardín y con el gabinete. Ahí está el Real Observatorio, en los Altos del Buen Retiro, en el Cerrillo de San Blas. Yo me imagino yendo muy tempranito al Real Observatorio a ver cómo iban las obras, enfadado, aquí no sucede nada, está siempre todo igual. Yo me voy, que tengo que dar clases a las 12, tengo que estar en el Gabinete de Historia Natural. Total, que se va del observatorio y nada, en apenas 1 kilómetro está en la puerta que conocemos ahora como la Puerta Murillo, que es la que está más cercana al actual Museo del Prado. Se baja paseando y yo digo, yo voy a entrar al jardín, vamos a ver cómo está el jardín. El jardín ya lleva instalado allí más de 80 años. Empezó el jardín botánico siendo instalado por Fernando VI en 1755, cerca a orillas del Manzanares, cerca de Puerta de Hierro. Pero bueno, Carlos III, con aquella ilusión que tenía el hombre de hacer su colina de las ciencias, dice, no, le vamos a trasladar desde la huerta de Megascalientes al Paseo Viejo de Atocha, en el actual Paseo del Prado. Y se lo trae. Estas dos imágenes son, esta es la Puerta del Rey, que en principio solamente se abría para cuando el rey entraba al jardín, que es la que da al Paseo del Prado, y esta es la Puerta de Murillo, la que está más cerca del Museo del Prado. El jardín se inaugura en 1781 y en 1819, que es cuando ya José Rodríguez está en Madrid, todavía tenía problemas con destrozos que habían ocurrido durante la guerra. Él entra al jardín y ¿a quién se encuentra? Pues seguro que habla con su director, Mariano Lagasca,
un aragonés que es director del Botánico entre 1814 y 1823, prácticamente las mismas fechas en las que José Rodríguez es director del observatorio. Era catedrático de Botánica aplicada a la medicina y era, al igual que José Rodríguez, diputado en Cortes durante el trienio liberal, con lo cual pues, tenían muchas cosas en común. Ambos profesores en el Museo de Ciencias Naturales. A ver. Yo me les imagino paseando por allí, hablando, pues yo el observatorio no le saco adelante, allí no viene nadie a hacer las obras. Mariano Lavasca le diría, pues a mí se me ha caído los invernaderos del jardín, o la verja que separa el jardín botánico de del Retiro se les cae en 1923. También me imagino a Mariano Lavasca diciéndole, mira, entra, te voy a enseñar, nos han traído unos maravillosos herbarios y unas maravillosas láminas de una expedición botánica que hacen a la actual Colombia. José Celestino Mutis es el que dirige esa expedición, una expedición que estuvo allí bastantes años. Recolectan más de 20.000 especies vegetales y, además de los herbarios, los dibujantes pintan unas láminas maravillosas que consiguen que lleguen a España en 1817, con lo cual estoy segura de que Mariano Lavasca estaría orgullosísimo de tener ese material en el jardín. En este enlace que tienen aquí, si les apetece, pueden entrar en el jardín. En la web del jardín hay una sección dedicada. Han digitalizado todas las láminas, se pueden ver una a una, se pueden descargar y son de verdad maravillosas, muy bonitas. Pero bueno, que tiene un poco de prisa. José Rodríguez. También me lo imagino pasando por delante del Museo de Pintura, estoy segura que no le habría hecho ninguna gracia que en vez de gabinete y Academia de Ciencias estuviera ahí en el Real Museo de Pinturas, que también estaba en obras y que esas obras también estaban tuteladas por la Junta de Protección del Museo, así que al final, total, que subiría por la carrera de San Jerónimo y cuando llega a la calle Alcalá, que es esta de aquí, tiene que torcer a la izquierda, gira a la izquierda, encaminándose ya para el gabinete. El Gabinete de Historia Natural está en la calle Alcalá número 13, son muy cerca de lo que es la Puerta del Sol, y comparte edificio con la Real Casa de la Academia de Tres Nobles Artes, que está dedicada a pintura, escultura y arquitectura. Actualmente esa academia es la Real Academia de Bellas Artes de San Fernando, que aún sigue en este edificio. Bueno, esta es una vista de cómo era la calle de Alcalá, con sus edificios, los carruajes y las gentes paseando por allí. El edificio fue comprado por Carlos III precisamente para albergar estas dos instituciones, tanto la Real Academia de Nobles Artes como el gabinete. Lo compra, es el Palacio de Goyeneche, y lo compra para esto y deja clarísima su intención de tener unida bajo un mismo techo, como dice en la inscripción que da la bienvenida a los visitantes, que Carlos III reunió naturaleza y arte bajo un mismo techo para pública utilidad en el año de 1774. El gabinete había sido creado 3 años antes, en 1771, pero es en el 74 cuando ambas instituciones ocupan este edificio. El gabinete, el cuarto segundo, como dice ahí, y la tercera planta, todas las guardillas. Entra José Rodríguez y otra vez, yo la verdad es que me lo imagino. Tanto encontrándose con todos los profesores del Real Museo, tenemos ahí a Mariano Lavasca, que daba botánica, Antonio Sandalio, agricultura, Donato García, mineralogía, con el que seguro que tuvo sus charlas, y con Manuel Castor, el bibliotecario, que también debió ser amigo de él. Y en sus manos yo le voy a poner una guía que había sido publicada un año antes de su llegada a Madrid, la de Juan Mier en 1818, titulada Paseo por el Gabinete de Historia Natural, donde Juan Mier, que era un suizo, un naturalista que llega a Madrid acompañando a Fernando VII, hace una descripción de que
del gabinete, de sus salas y de qué había en el gabinete. Así que yo le pongo en sus manos la guía y vamos a pasear con él por las salas. Teniendo en cuenta que, les voy a avisar si no es así, pero todo lo que les voy a enseñar lo vería José Rodríguez en Alcalá 13. Seguro que se pararía a mirar este elefante. Es un elefante asiático importante en cuanto que es uno de los primeros animales naturalizados que se conocen en el mundo. Es un elefante que regalan a Carlos III, proviene de la India, desde la India pasa a Manila y en barco llega a San Fernando de Cádiz. Y el pobre animal desde San Fernando de Cádiz a Madrid andando. Creo que con un calzado hecho en Écija o algo así también he leído, el pobre animal. Y le tienen además un mes paseando por las calles de Madrid. ¿Se imaginan la expectación? Porque es que nadie sabía entonces cómo era un elefante, qué es eso de un elefante. Total, el rey encantado, el animal muere 4 años después y encargan la naturalización al que era taxidermista del gabinete, Juan Bautista Bru, y Roberto Michel es el director de la Real Academia de las Tres Nobles Artes, que es el que hace una escultura de madera sobre la cual se va a poner la piel curtida del animal. Es que ahora mismo está en una sala que tenemos en el museo, en una sala circular que está dedicada a cómo era aquel Real Gabinete, o sea que está muy apropiado. No era el primer elefante que recibe el rey, este era el segundo. Había tenido uno cuando todavía estaba en Nápoles. Y al menos, no sé si fue naturalizado, pero el esqueleto montado de aquel primer elefante está en el Museo de Zoología de la Universidad de Nápoles y está exhibido allí. ¿A este le llaman el elefante grande? Pues un elefante pequeño, asiático, porque tuvo un tercer elefante más joven que él, más pequeño, y luego tuvo un cuarto, la conocida como elefanta. Así que los Borbones les gustan los elefantes. Aquel estaba en la sala dedicada a los mamíferos y otro mamífero muy querido por Carlos III fue esta osa hormiguera. En el museo no conservamos la pieza, ¿no? el animal, pero sí conservamos un cuadro que a mí de verdad me calienta el corazón. Bueno, verán, fue capturada en Buenos Aires, llega a Madrid en julio de 1776 y no vive mucho tiempo. Estos animales comen hormigas y termitas y ¿cómo les vas a dar de comer en Madrid? Llega el invierno y la pobre muere en enero. Al parecer la llevan a Palacio Real y debía ser un animal muy pacífico, de Carlos III queda prendado del animal. Entonces dice, bueno, yo voy a encargar que la pinten y se lo encarga al primer pintor del rey, que es Antonio Mengs, y en el taller de Mengs la pintan. Es un cuadro muy grande, tiene más de 2 metros de ancho, casi 3, por 1 de alto. Dicen algunos especialistas de pintura que la mano de Francisco de Goya está aquí, sobre todo en este paisaje que tiene el animal pintado al fondo. Otros dicen que no. A mí me gusta mucho este cuadro porque indica también esa relación que Carlos III quiere unir ciencia y arte, ¿no? Pues efectivamente es un cuadro, es un cuadro artístico, pero el animal está pintado de 2 maneras. En su posición, digamos, activa, ahí buscando sus hormigas, pero aquel es, al fondo, está pintado en la posición en la que duerme, totalmente enrollado. Y en la peana que tienen ahí me he traído lo que pone, porque, verán, para mí es una especie de ficha de zoología. O sea, ¿este animal qué es? Entonces, quien se acerque a la pintura va a saber cosas de este animal. En la peana dice, este animal se llama oso hormiguero porque en el campo se mantiene con hormigas. Se ha copiado el natural por el que está en la Casa de Fieras del Retiro en julio de 1776. Vino de Buenos Aires, donde se crían bastantes de su especie,
Tiene 30 meses y crecerá hasta 6 o 7 años. Este no. Este murió un poco antes. Ah, ya termino. Pues muy rápido. Vale. Sala de aves. No les traigo ninguna que puedan ver. Sala de reptiles e insectos. Solamente en honor a Tino, una caja de la colección Juan Mier, que está conservada en la colección de entomología del museo. Nocturnos. Había una sala de peces, moluscos y zoofitos, donde podría haber igual un sargo montado que seguramente se utilizaría en las clases de zoología de Tomás Villanova, o un pez naturalizado de la colección Parra, un portugués que tuvo un tiempo un gabinete de historia natural en Cuba. Madréporas, corales... A ver, el gabinete tenía de todos, había monedas, había fósiles, había muchas cosas diferentes. Lo que sí estoy segura es que se pararía a admirar en la sala de las petrificaciones al ejemplar que aún hoy se considera el más importante incluso del actual Museo de Ciencias Naturales. Es un fósil que se encuentra en los huesos fósiles en 1787 en las barrancas de Río Luján, en Buenos Aires. Llegan a Ferrol un año más tarde y viajan a Madrid, donde el taxidermista Juan Bautista Bru lo monta y hace un dibujo, y eso es un grabado de Navarro. En este enlace, voy rápida, bueno, en este enlace a mí me parece también muy bonito. Hay asociado a un grupo de investigación de paleoantropólogos, hay un laboratorio de morfología virtual y han utilizado el megaterio para hacer un pequeño vídeo explicando cómo se hace una reconstrucción digital del animal y luego una impresión en 3D, y utilizan el megaterio como ejemplo. Por supuesto, en el gabinete no solamente había animales, había piedras, fósiles. Bueno, les traigo que estaba el tesoro del delfín, que el rey Carlos III había decidido que, debido al interés de los materiales en los que estaba hecho el tesoro, era mejor que estuviera en el gabinete. Ahora mismo está exhibido en una sala del Museo del Prado, que está hecha solamente para el tesoro. Esta es una piedra bezoar montada en plata. Las piedras bezoares son concreciones de alimento que no pueden ser digeridos por animales, fundamentalmente mamíferos, por ejemplo, camélidos, en las llamas, por ejemplo. Esta es una piedra que es como así, unos 20 centímetros. Tenemos dos montadas en platas, pertenecen al Real Gabinete y eran consideradas antivenenos. Eran unas piedras que ponían los aristócratas cerca de la mesa donde iban a comer por si detectaban que alguien les quería envenenar. Y ahora sí que voy rápida. Entraría a la biblioteca a estudiar, en este caso les traigo las portadas de los Anales de Historia Natural y luego llamados de Ciencias Naturales, que es la primera publicación que se hace en el Real Gabinete. Le mostrarían láminas que aún conservamos en el museo y que se pueden estudiar, las de Juan Bautista Bru, con la representación de animales y monstruos del Real Gabinete. Unas láminas preciosas que tenemos de peces dibujadas por Miguel Cross, un dibujante alemán que hizo para una monografía de Sánchez Reguar sobre las producciones de los mares de España. Vería una interesantísima colección que se había comprado en 1785 de un naturalista holandés que intentó reunir con dibujos, láminas, grabados, todas las especies descritas en ese momento y las organizó taxonómicamente siguiendo el sistema Linneo. Tenemos más de 6.500 láminas en el museo, casi todas dedicadas a zoología. Las de botánica están en el Jardín Botánico y hay unas láminas de etnografía que están en la Biblioteca Nacional. Y, a ver, este cuadro, no sé si lo conocen, ahora está en el museo, pero cuando José Rodríguez paseaba por sus salas no estaba, pero también estoy segura de que lo vería. Porque si el gabinete estaba en Alcalá 13, este estaba en Alcalá número 9. Estaba en el Ministerio de Hacienda, se hizo para el Ministerio de Hacienda.
Es un cuadro que tiene más de 3 metros de largo por más de 1 de alto. Ha estado recientemente expuesto en el Museo del Prado, donde se le hizo una limpieza y un estudio del cuadro. Es una especie de enciclopedia de las producciones del Reino del Perú y con casi 400 figuras es pues eso, una especie de monografía de lo que te puedes encontrar. Animales y plantas aquí dibujados en escenas y escrito debajo de cada escena qué era el animal, para qué se utilizaba la planta. Es de verdad una preciosidad. Está expuesto ya al público en el museo y lo pueden ver. Menuda publicidad estoy haciendo. Ya acabamos. Pues del Real Observatorio al Jardín Botánico, Museo de Pinturas, Gabinete de Historia Natural, se iría luego a las Cortes a hacer su trabajo de político, a hablar con sus colegas. Vivía en la calle Landeras número 9, que está allí muy cerquita, y digo yo que alguna noche se iría al restaurante Botín, que estaba inaugurado en 1725, a cenar. Bueno, finalmente, la última conexión que tiene José Rodríguez con el gabinete es que él se va a Santiago de Compostela y allí fallece, pero deja todas sus pertenencias metidas en unos 200 cajones de madera, al parecer señalados con sus iniciales, los dejan en la guardilla. Finalmente los herederos lo reclaman y la Junta de Protección los libera 10 años más tarde. Y nada más, me gustaría terminar con una frase. El padre Barreiro escribió una historia del Museo de Ciencias Naturales que se publica en 1944 y dice: falleció don José Rodríguez en Santiago de Galicia, quedando el observatorio en completo abandono, cosa que parece que resume un poquito, ¿verdad? Creo yo casi que la ciencia que se hacía entonces. Y nada más, muchas gracias por su atención. Bueno, pues tenemos unos minutos, ¿no?, para si hay alguna pregunta. Gracias a Carolina y a todos por tratar de resumir y acoplar, encajar en el tiempo. Creo que fuimos cumpliendo, ¿no?, razonablemente. Y si hay alguna pregunta es el momento oportuno. A mí me encantó esto de que sitúe en el escenario del crimen. No, de verdad es muy importante. A mí me gusta mucho esto que visualizar, ¿no?, dónde estaba exactamente y cómo se movía. Porque además los que no somos de Madrid y conocemos eso, pues nos resulta más complicado. Bueno, es vuestro turno si queréis decir algo, comentar algo. Sí. Carlos. Sí, hola. Carolina, hola, a ver, 2 preguntas. Una, estaría relacionado con la biblioteca de José Rodríguez, ahora con este facilitaste que al fallecer sus bienes quedaron ahí. ¿Dónde está actualmente esa biblioteca, se sabe? ¿Está en Santiago? ¿Forma parte de los fondos de la biblioteca será? No, nosotros no los tenemos. No están. Aquellos, los herederos se llevaron los casi 200 cajones y yo no sé nada más. Viene en la documentación que había libros, había minerales, había instrumentos científicos, había de todo. O sea, él lo dejó allí y se fue. 200 cajones, a pequeños que fueran, son muchos. Son muchos, sí. Bueno, teniendo en cuenta que parte de esa colección, ¿no?, de minerales, pues acabó aquí, ¿no?, en Santiago. Pues no se desconoce ese dato. Entonces. Él, en un momento determinado, cuando está de director del observatorio, escribe que él pretendía dejar una parte sustancial de eso para el observatorio, pero pensando probablemente que moriría más tarde. O sea, pero hay un escrito que dice que lo pensaba dejar, pero muere de una manera un poco inesperada, ¿no? Y entonces, pues, luego eso va para Santiago y hay parte que se conservó y otra parte que se extravió. Como bien sabes, es lo habitual. Así es. Y otro relacionado con este precioso cuadro de historia natural del Virreinato de Perú, que es una preciosidad. Lo vi por primera vez en Prado, pero después hice una segunda visita al museo, nada más que para verlo.
y tuve que hacer allí unas gestiones impresionantes porque estaba en una sala de investigadores y me decían que no, que iba a molestar. Tuve que decir, bueno, ya ponerte un poco serio, pues yo también quiero volver a ver el cuadro, ¿no? Y comentabas que se ha expuesto ahora y se ha salido de esa sala donde compartía con un japonés, un chino y todos estos, mirándolo en aquel espacio casi imposible. Sí, a ver, yo te cuento. Ese cuadro en la antesala es... Donde tú lo viste es la antesala al despacho de dirección, por cierto. Despacho que, si tenéis oportunidad, también es maravilloso. Usted tiene la librería de Pedro Franco Dávila, de Florida Blanca, la original, una mesa traída de Manila, yo qué sé, me parece que tiene 3 metros la mesa. O sea, el despacho es impresionante. Ahí están guardados además instrumentos científicos históricos, prototipos de Pierre Curie, por ejemplo, muy bonito. Bueno, total, en la antesala, que es donde están las secretarias y personal de administración, allí llevaba el cuadro muchísimos años. Es un cuadro que siempre el museo ha tenido, muchos problemas porque el edificio en el que estamos nunca no fue hecho para ser museo y no encontrábamos de qué manera podíamos sacar ese cuadro de esa sala. Las instrucciones de los restauradores que se han ocupado de ese cuadro siempre han dicho: no lo mováis, no lo prestéis. Es un cuadro que todo el marco, ¿cómo se llama? El bastidor, es el original. O sea, no lo movéis, no lo cambiéis de sitio. Aquí se ha aclimatado. Fíjate cómo estaba. Yo fui responsable científica de la colección de Bellas Artes del museo durante una serie de años. No se podía tocar y ya le hemos prestado un par de veces. Ha estado en el arqueológico y recientemente en el Prado. Y por fin hemos encontrado el sitio donde ponerlo, que precisamente está en esa sala dedicada al Real Gabinete, junto a mi querido cuadro del Museo Armiguera. El cuadro, venía un enlace ahí, hay un enlace en Google Institute, que se puede ver el cuadro con una digitalización fabulosa y puedes leer lo que se pone. O sea, impresionante. Muy bonito. Me alegro que lo pudieras ver. Lo siento, si hubiera estado yo... No conseguí verlo. Muy bien, me alegro. El cuadro merece la pena, la verdad. Yo me gustaría, si no hay una intervención, algo que a mí me llama bastante la atención como historiador, que es el tema de las redes. Antes hablabais. Sagra, comentaba Gonzalo, Sagra estaba en París, entonces porque claro, la historia de imprimir la carta geométrica fue muy complicada. Se necesitaban dinero, apoyo, recursos, y al final, efectivamente, Ramón de la Sagra, a su vez discípulo de Rodríguez y también de Fontán, es el que le echa una mano desde París. Es decir, están funcionando esas relaciones, ¿no? Luego hay otra relación que me parece también muy importante, otra red. Jacobo María de Parga, el que de alguna manera formaba parte de la Junta de Protección del Museo y luego la presidió a partir del año 23, este hombre que sabía bastante de mineralogía apoyó a Rodríguez, pero es que luego más tarde, cuando Casiano de Prado, discípulo de Domingo Fontán, va a Madrid, es el que le convence para que se interese por la geología. Casiano de Prado durante décadas es uno de los más importantes geólogos españoles. Pero es que después, cuando Ramón Rúa Figueroa, todos un mismo perfil liberal, cuando Ramón Rúa Figueroa se marcha de Galicia y va a ver qué estudia, pensando en estudiar arquitectura en Madrid, se ve con Casiano de Prado y dice: no, métete en mineralogía y todo esto, y acaba siendo ingeniero de minas, un ingeniero de minas poco conocido pero muy importante. Entonces, lo que quiero resaltar es que esas conexiones personales, ideológicas, invisibles muchas veces, pueden ser decisivas a la hora de haber que entender ciertos movimientos, que si no es imposible de comprender. A mí, por lo menos, es un tema que me interesa. Los invisibles. Sí, algo tiene que ver con eso.
¿Alguna pregunta? Bueno, cancelamos en hora muy adecuada. Ya se fue yendo alguna gente, pero a los que quedasteis, muchas gracias. A vosotros también. Gracias de nuevo, Carlos, Mónica y Carmen, por acogernos y por montar esto. No sé, si queréis decir alguna palabra de despedida, pues, y si no, nos vamos a picar algo, ¿no? Bueno, pues muchas gracias.